Bos días, señoras e señores diputados, señora secretaria, señora interventora, medios de comunicación, público que nos acompaña. Imos dar comenzo ao primeiro pleno do ano correspondente ao mes de xaneiro. E comenzamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior do día 28 de decembro de 2021. Algúna cuestión á acta? Non hai, por tanto, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, queda aprobada por unanimidade. Gracias. Pasamos ao punto número 2, que é Declaración Institucional de Integridade e Compromiso Ético. Como saben vostedes, houve unha xunta de voceiros na que se consensuou esta declaración, que é un acto necesario para poder optar a fondos europeos, o compromiso de unha xestión deses fondos correcta, é dicir, unha declaración antifraude para entendernos, non? De xestión de fondos europeos. Por tanto, paso a darlle declaración. Dice, Declaración Institucional de Integridade e Compromiso Ético. Un dos piares fundamentais que deben guiar a actuación das administracións públicas para a mellor satisfacción do interese xeral ten que ser o da integridade institucional definido de maneira sinxela como a observancia dos valores e principios da boa administración. O mantemento e reforzo da integridade institucional e a súa proxección aos cidadáns, institucións e entidades coas que se relaciona deben ser, pois, obxectivos irrenunciables de calquera administración pública para o cumprimento dos fins que a institución e a lei lle encomendan. A integridade institucional é unha exixencia ética que reborda a mera suxección ás normas e, pola contra, demanda unha actitude proactiva na busca do compromiso daqueles principios da boa administración. Un dos aspectos fundamentais que configuran a integridade dunha institución pública é o rexeitamento público expreso e rotundo da fraude e da corrupción e o compromiso igualmente claro, inequívoco e público para a súa persecución. Pouco a pouco, pero de xeito imparable, alentadas e co apoio na normativa da Unión Europea, se cita a Directiva 2017/1371 sobre a loita contra o fraude que afecta os intereses financeiros da Unión Europea e nas recomendacións dos seus organismos, sinaladamente a Oficina Europea de Loita contra o Fraude, a OLAF, as manifestacións das administracións expresando un compromiso de tolerancia cero coa fraude son cada vez máis frecuentes. En todo caso, o rexeitamento público da fraude e da corrupción faise ineludible cando a Administración xestiona fondos procedentes das comunidades europeas. A Diputación de Lugo ten xa iniciado este camiño mediante a introdución no Regulamento de Organización e Funcionamento da Asesoría Xurídica Provincial dun título enteiro dedicado ao compliance público, así como sinaladamente a sinatura co Consello de Contas de Galicia dun protocolo de colaboración no ano 2019 para que este órgano estatutario con competencias en materia acompañe na implantación das medidas concretas a adoptar. Por outra banda, en o que respecta á xestión de fondos europeos, a entidade provincial iniciou os trámites oportunos para dar cumprimento ao previsto no artigo 6 da Orde 1030/2021, onde se establece que, coa finalidade de protexer os intereses financeiros da Unión Europea, toda entidade decisora ou executora que participe na execución de medidas do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, os PERT, en adianto PERT, deberá dispoñer dun plan de medidas antifraude que lle permita garantir e declarar que, no seu respectivo ámbito de actuación, os fondos correspondentes utilizáronse de conformidade coas normas aplicables, en particular no que se refire á prevención, detección e corrección da fraude.
a corrupción e os conflitos de intereses que se produzcan. Existe a firme vontade por parte da Diputación Provincial de Lugo de concorrer no ano en curso a convocatorias que o Goberno de España poña en marcha pola execución dos PERTs, sendo preciso contar co mencionado plan de medidas antifraude no caso de ser beneficiario de fondos con cargo ao Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Alén do até aquí exposto, o Pleno Provincial quere manifestar o seu compromiso con estándares máis elevados no compromiso das normas xurídicas, éticas e morais e a súa adhesión aos máis... Me falta un trozo desta declaración. Te completa a declaración. Se dicía neste párrafo que decía: alén do que ata aquí está exposto, o Pleno Provincial quere manifestar o seu compromiso con estándares máis elevados no cumprimento das normas xurídicas, éticas, morais e a súa adhesión aos estritos principios de integridade, obxectividade e honestidade, de xeito que a súa actividade se perciba por todos como aposta á fraude e á corrupción en calquera das súas formas. Todos os membros da Corporación Provincial, aquí hai un error, pon municipal, hai que corregir, poñer provincial, asumen e comparten este compromiso. Por outra banda, os empregados públicos da Diputación, aquí pon provincial, pero ten que ser Diputación Provincial, teñen entre os seus deberes o de velar polos intereses xerais, con suxección e observancia da Constitución e do resto do ordenamento xurídico e actuar con arranxo aos seguintes principios: obxectividade, integridade, neutralidade, responsabilidade, imparcialidade, confidencialidade, dedicación ao servicio público, transparencia, exemplaridade, austeridade, accesibilidade, eficacia, honradez, promoción do entorno cultural e medioambiental e respecto á igualdade entre homes e mulleres, según o artigo 52 do Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público. O obxectivo desta política é o de impulsar e favorecer unha cultura interna que desalente toda actividade fraudulenta e que facilite a súa prevención e detección, promovendo o desenvolvemento de procedementos efectivos para a xestión dos supostos que puderan darse. No marco desa política, a Diputación Provincial de Lugo disporá os procedementos e canles necesarios para que, con respecto pleno á confidencialidade e a protección de datos de carácter persoal, calquera persoa ou entidade poida denunciar aquelas irregularidades ou suspeitas de fraude que poidan darse ou detectarse, dando cumprimento así á normativa europea e interna que regula esta materia. E así, pois, a presente declaración é un punto de partida para un compromiso en prol dun cambio de cultura administrativa na que os mencionados estándares e, sobre todo, o compromiso co dereito e a boa administración rexan a totalidade do actuar desta institución ca adopción de todas as medidas precisas tanto na inmediata xestión de fondos europeos como en xeral na xestión global de toda a actuación administrativa, declarando, por tanto, unha política de tolerancia cero fronte á fraude e á corrupción. Establecerá os sistemas de control exitados para previr e detectar, dentro do posible, calquera actuación fraudulenta e corrixir o seu impacto no caso de producirse. Lugo, 20 de xaneiro de 2022, asinado María del Pilar García Porto, voceiro do Grupo Provincial Socialista, don Efrén Castro Galoto, voceiro do Grupo Provincial do BNG, e don Óscar Poi Franco, voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular. Se lles parece, aprobámosla por aclamación. Bueno, pues dámosla por aprobada entón. Moitas gracias, señoras e señores diputados. Con estas correccións que se detectaron a ir lendo a declaración.
Pasamos ao punto número 3, que é unha proposta de goberno en relación co procedimento iniciado pola Sareb para o desaloxo de 16 vivendas situadas en Burela. Para expoñer a iniciativa, en nome do goberno, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e todos, señoras e señores diputados e o público e os membros da prensa que nos acompaña. Ben, pois recentemente facíase público que a Sareb estaba iniciando un procedimento para o desaloxo de 16 vivendas en Burela, concretamente na rúa Mar Cantábrico, número 6, e a Sareb, pois, de forma unilateral, decidía poñer fin aos contratos de alugueiro que levaban en vigor dende o ano 2004. Sareb facía isto porque quere poñer en venta esas vivendas e non tiña en conta a consideración de cederllos o Instituto Galego de Vivenda Solo de Galiza xunto co resto de activos inmobiliarios que poseen no noso país. Ademais, neste caso, o edificio, segundo a información que dispón o Instituto Galego de Vivenda, está calificado como protección autonómica, polo tanto, debería estar destinado ao alugueiro social polo menos durante 25 anos. A data de calificación foi o 8 de xaneiro do 2004, polo tanto, hasta o 2029 deberían manter vixentes estes alugueiros. A Sareb ignoraba o seu propio compromiso de ceder inmóveis para a vivenda social e seguía apostando, igual que noutras poboacións como Narón, A Coruña, Silleda, polo desaloxo e desoficiamento de familias que viven neles antes que facilitar as transferencias da vivenda para alugueiro social. A Sareb, nas comunicacións que facía as persoas, ofrecía que fixeran unha oferta para poder comprar a vivenda, pero evidentemente este tipo de ofrecementos para persoas que están en risco de exclusión social, pois na maioría das situacións dista moito de ser unha realidade asumible pola súa economía. No tempo que presentamos a moción e que evolucionou, parece ser que a Sareb recuou un pouco e si está a ofrecer renovar os contratos de alugueiro hasta o 2029, como pedíamos na moción, pero o certo é que a realidade fixo que esta presión e o medo a quedar fora e perder a súa vivenda fixera que a gran maioría dos veciños que viven nesa vivenda xa abandonaran ou teñan previsto abandonar. E, ademais, pois os que quedan o que están a decir é que non só é que lles ofrezcan o contrato de alugueiro hasta 2029, sino en que situación está esa vivenda, porque o que denuncian é que non se están a atender as labores que ten que fazer unha comunidade. Falaban, pois, da limpeza de zonas comuns ou de cousas incluso máis graves como pequenas averías, que nun principio son pequenas, pero como fugas na auga quente ou cousas similares, e que o administrador da Sareb, que les decían que está sito en Valladolid, pois tardaba 21 días en respostar preguntando que tipo de avería era unha fuga de auga quente. Polo tanto, os poucos que aínda decidiron quedarse con ese ofrecemento pois están moi preocupados pola situación na que están e dista moito do ideal e do que todos consideramos como vivenda digna e asumible non alugueiro social. E máis aló do caso concreto que estamos a falar nesta moción do edificio da rúa Mar Cantábrico en Burela, nos creemos que isto é unha situación que hai que abordar amplamente con todos os inmobles que ten a Sareb, e por iso instamos a Sareb como actual propietaria das mesmas a respetar os contratos de alugueiro das referidas vivendas de Burela en vigor e que poderían manterse hasta o 2029, evitando que teñan que deixalas os seus inquilinos. Aquí, como parece que eso está, eu que engadiría, debido hoxe, que en condiciones dignas, que non só sea ofrecerlles renovar o contrato, sino que ten que seguir como propietaria dos seus edificios, mantendo o edificio e tendo as partes común dunha forma digna.
instar ao Goberno do Estado como próximo accionista único da Sareb a paralizar os desafiuzamentos destas familias, evitando que se proceda á venda dos inmóveis e favorecendo a continuidade dos alugueiros e a súa posterior incorporación a unha bolsa de vivenda pública en aluguer. Instar a Xunta de Galicia a abrir un proceso de diálogo coas administracións locais e axentes sociais para desenvolver un proceso de debate acerca dos futuros activos da Sareb en Galicia, vivenda e solo urbanizable, de cara á creación dunha bolsa de vivendas e inmobles para o fomento da vivenda pública social. Unha bolsa destinada a facilitar o acceso á vivenda das persoas e colectivos máis desfavorables e da xuventude, habilitando as canles para que os concellos teñan unha participación efectiva na toma de decisións e planificación do emprego destes recursos. Polo tanto, como lles decía, máis alá de denunciar este caso en concreto que saltou nestes días e que é o obxectivo prioritario desta moción, tamén o que vimos a reclamar, pois, abordar todos esos activos que ten a Sareb para facer un programa de vivenda pública de mando do Instituto Galego de Vivenda Solo para facilitar o acceso á vivenda a toda esa xente que lle está a costar acceder, como son, bueno, pois por as circunstancias económicas ou como todos ben sabido a dificultade que os xóvenes teñen hoxe en día para independizarse. Gracias, señor Castro. Ben, polo Grupo Popular ten a palabra don Javier Castiñeira. Gracias, señor presidente. Como dende o equipo de goberno son vostedes moi dados a falar da capacidade de traballo dos demais, poderían igual explicar por que no pleno de hoxe non ven a parte resolutiva, non traen vostedes expedientes para resolver, perdemos un pleno máis, e a verdade é que, bueno, podían empezar vostedes ben o ano, empezar traballando, en este caso empeza mal. E ademais disimula moi pouco, porque traen precisamente unha proposta de goberno que é calcada a que presentou o BNG precisamente no Congreso. Ademais, fala o mesmo, non? Fala da Xunta de Galiza e esa mesma que presentaron. Non sei como, neste caso, afirma o Partido Socialista. Ademais, unha proposta que no seu día xa tampouco tiña moito sentido, porque xa a Xunta de Galicia xa tiña o compromiso do Estado de arreglar esa situación, porque, efectivamente, esta situación en parte está resolta. E digo en parte porque, efectivamente, a prórroga do contrato vaise aceptar por parte do Sareb, pero preocúpanos moitísimo o que vostede decía, e que decían os veciños, que é as formas abusivas que usou o Sareb e a desatención que ten das zonas comunes e das vivendas illadas. Dende logo que eso estaremos vixiantes. Este é un problema claro do Estado. O Sareb é o arrendador. O Sareb, a gran maioría do Sareb do Estado, 45,9%, e agora vai ampliálo por un informe de Eurostat que obriga a coller gran parte do Sareb ao Estado. A Xunta, neste caso, nada ten que ver, ou moi pouco ten que ver. Si é certo, existe un contrato co IGUS, entre o IGUS, o Instituto Galego de Vivenda Solo, e a anterior empresa, pola que hai 25 anos de alquiler de promoción pública, e que foi precisamente o que impideu ese desaloxo que pretendía a Sareb. O IGUS actuou rápido e, ademais, de forma responsable. Por mediación, neste caso, de Manuel Rouco, o voceiro do Partido Popular, que se puxo en contacto con Heriberto García, o director do IGUS, para falar cos propietarios, que era fundamental saber o seu problema, e para levar tamén unha PNL ao Parlamento de Galicia, que, pedindo a Xunta de Galicia que pedise esa rectificación por parte do Sareb. A Xunta fai o seu traballo. A Xunta de Galicia en vivenda, en Lugo, é un exemplo. Hai poucos días que vende entregar 4 vivendas de promoción pública no barrio da Tinería, vai entregar outras 6 dentro de pouco. O barrio da Tinería, que é un barrio exemplo nese sentido. Exemplo, estamos falando do plan Rexurbe, no que se rexeneran os centros históricos. Non se ría, señor do BNG.
donde se rexeneran os centros históricos e son vivendas de promoción pública para xente xoven. Más de 100 vivendas se levan entregado nese plan. Tamén para Lugo outras 40 vivendas que van nos orzamentos deste ano da Xunta de Galicia para facer no barrio de Garabolos. Entendo que neste caso, na seguinte intervención rectificarán ou polo menos felicitarán a Xunta de Galicia, non? Digo porque deu a darlle a razón a xusticia contra esa resolución ou contra a lei de vivenda na que se metía en competencias autonómicas, concretamente en competencias de vivenda pública. Aí fixo un bon traballo a Xunta de Galicia. Entendemos que esta é unha moción incompleta porque evidentemente está íntimamente ligado con esa lei de vivenda, o alquiler. Está claro que este é un caso concreto do Sareb, pero si é ben certo que nos preocupa o que vai a traer esa lei de vivenda e, polo tanto, entendíamos que debería buscarse un consenso maior para evitar que se aprobe esa lei de vivenda que traiga inseguridade xurídica, porque a vai a traer, que vai en contra da propiedade privada e que probablemente polo intervencionismo do goberno vai a levar a que diminúa o parque de vivendas e incluso a unha economía sumerxida. Por lo tanto, ben incompleta, ben tarde, o problema está solucionado a medias, pero si é ben certo que, extrañanos esa actitude do goberno do Estado, que por un lado saca unha lei de vivenda que parece ser que é para protexer os inquilinos, pero por outro lado permite estas formas ao Sareb e existe un nulo control de un estamento público que dende logo non son as formas. Alegrámonos polos veciños. O Partido Popular vai a votar a favor, aínda que engadiría cousas nesta moción, pero vai a votar a favor simplemente por estar cos veciños e tratando de seguir solucionando os problemas a estas familias de Burela. Moitas gracias, señor Castiñeira. Ahora, para fixar a posición do Grupo Socialista, ten a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados, medios de comunicación e público que nos acompaña. Como é lóxico, esta moción ten un obxectivo principal que é conseguir precisamente que estas familias de Burela conserven os seus fogares ou conten con unha solución alternativa, sobre todo tendo en conta que as condicións nas que acadaron a ela contemplaba a permanencia ata o ano 2029. Está claro que a actuación da Sareb non estivo á altura da dimensión social do problema, pero tampouco a Xunta foi quen de ofrecer alternativas. Por certo, compre lembrar que o deseño da Sareb foi obra precisamente do señor Luís de Guindos, que dende a soberbia e a suficiencia que caracteriza a dereita, sobre todo cando fala de economía, asegurou que o Banco Malo non lle iba a costar nin un solo euro aos españois, que se recuperaría todo o invertido coa venda, e, dende logo, non é así. A operación deseñada polo Partido Popular péchase con un coste de 35.000 millóns de euros. E vai ser agora un goberno progresista o que colla nas mans o que o sector privado non soubo manexar, para tentar darlle, polo menos, unha utilidade social real. Entendemos que, unha vez que a Sareb sexa controlada polo Estado, vai desencadear cambios importantes. A semana pasada, o Goberno amosaba a súa intención de que a Sareb ceda activos para vivendas sociais ás administracións. E, pola nosa parte, esperamos que a Sareb teña en conta no futuro as recomendacións expresadas pola FEM no 12º pleno celebrado en setembro de 2019. Daquela, o organismo de representación das administracións locais españolas reclamaba a participación dos concellos na elaboración dos plans de vivenda. Ademais, coordinar as políticas de vivenda social de todas as administracións públicas, aumentar as dotacións orzamentarias para a vivenda social
ou xerar mecanismos de financiamento tamén para a vivenda social. Dende a Diputación de Lugo, compartimos esta reclamación de maior presencia dos concellos nos plans de vivenda. Compre lembrar que o artigo 27.3 do Estatuto de Autonomía atribúe á Xunta as competencias en materia de vivenda, pero, como case sempre, a Xunta ten un xeito claramente deficiente de encarar estas competencias. Saben que o Goberno de España traballa agora na execución de un ambicioso plan de rehabilitación de edificios e de entornos urbanos, así como do aumento do parque de vivenda social en alquiler, que en España supón apenas un 2,5% frente ao 5% da media europea. Para este plan destínanse 6.820 millóns de euros e calcúlase que un 40% vai a proceder tamén do ámbito privado, polo cal o que se prevé mobilizar son máis de 11.360 millóns de euros, o que vai a contribuir, pois, como dicía a EFREN, tamén pois, a mellorar estes edificios e que así pois, teñan unhas calidades de habitabilidade necesarias para poder alugarse ou venderse. Engadido a este impacto económico, tamén pois, cabe destacar todo o emprego que se xera no sector e, dende logo, eu creo que con estas medidas que se pode evidenciar pois, a sensibilidade do Goberno do Estado con esta realidade de que, efectivamente, hai que aumentar o número de vivendas sociais, o parque de vivendas sociais, así que, pola nosa parte, pois pedirlle ao Goberno da Xunta, ao señor Feijóo, que aproveite estes fondos e que cumpla cas súas competencias. Falaba o voceiro do Partido Popular dese plan Rexurbe. Ese plan Rexurbe saben perfectamente que chega a menos de unha 10ª parte dos concellos, polo menos da provincia de Lugo. E hai moitos concellos que necesitan tamén incrementar o seu número de vivendas sociais e non podemos acceder con cargo a eses fondos porque non temos zonas históricas. Polo tanto, con independencia de que en certos lugares pois si se esteña facendo un investimento para rehabilitar vivendas e poñelas como alugueiro ou venta social, hai moitos concellos nos que non podemos ver mellorados pois os nosos inmobles ou que a Xunta pois cumpla e construa un novo parque de vivendas sociais como había comprometido en moitos concellos. O que dicía tamén en relación ao que se consignaba no orzamento, a verdade é que sempre é interesante e importante que haxa consignacións iniciais nos orzamentos para poder levar a cabo despois a execución de diferentes proxectos, pero é verdade que hai que executalos, porque que vayan consignados inicialmente non quere dicir que se executen todos os fondos que teñan ou que lles transfiran desde outras administracións. Polo tanto, decirlles que aproveiten os fondos para cumprir cas competencias en materia de vivenda e desta forma incrementar o parque de vivendas sociais na nosa comunidade autónoma. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Segundo turno para don Efrén Castro. Gracias, señor presidente. Ben, señor Castiñeira, vostede falaba con preocupación do proxecto de lei de vivenda, decía que era intervencionista, pero ben, o modelo liberal e de non intervir no mercado da vivenda e consideralo solo como un ben propio de mercado, como si outra materia prima fora ou outro ben de consumo calquera fora, trainos nesta situación, trainos a existencia da Sareb, trainos os desoficiamentos e a toda esta crisis inmobiliaria que foi. Ese é un modelo donde vostedes defenden que os gobernos e as institucións públicas non teñen que intervir no mercado da vivenda. Nós creemos que sí, porque, ademais, o mercado da vivenda non é un produto de mercado ao uso, sino que está protegido o seu acceso por a súa tamén querida Constitución española, que para esas cuestións moitas veces se olvidan. Por lo tanto, nós non imos ser quen defenda esta nova lei da vivenda capa espada, habrá que analizala, pero é verdad que o mercado da vivenda demostrou que se non se intervén desde as administracións públicas
non funciona. Non funciona para o acceso ás persoas máis desfavorecidas, non funciona para o acceso da xuventude e nin sequera funcionou como mercado porque quebrou. Quebrou levando por diante os bancos e levando por diante a todos esa cantidad de esforzo que tuvemos que facer todos os ciudadanos para salvar os bancos e crear a Sareb. Por lo tanto, nos creemos que sí que hai que intervir no mercado da vivenda e o que hai que facer é políticas que aseguren que toda esa xente que está desfavorecida teña garantido o seu acceso. Por lo tanto, esta moción é propositiva e alegrámonos que a vayan votar a favor e creemos que, a Xunta deu algún pasiño, creemos que tarde, vostede daba razón porque solían os vecinos dicindo, chegou moi tarde ese acordo e deixas nunha situación que non é real que podan seguir vivindo ali, porque de que vale que me renoven o aluguer se as condiciones para vivir non son dignas. Eso é unha realidade que é pouco máis que propagandística e veremos que pasa cos poucos que decidiron quedarse, porque a verdade é que estaban moi preocupados e dudaban moito de que puderan seguir vivindo ali. Por lo tanto, está claro que en casos como o de Burela hai que reaccionar e seguir atentos porque non está solucionado ao 100%. E na outra parte, que é a máis propositiva, que dicía, hai que abordar este problema de forma global no noso país e, polo tanto, creemos que hai que negociar todos estes activos da Sareb e que a Xunta bote mau deles e os poña a disposición para aluguer ou vivenda social. E creemos que neso sí que podemos estar de acordo máis alá en outros modelos, como decía ao principio desta intervención, que distamos moito. E tamén, que falen do barrio da Tinería cando abandonaron, é como se un médico lle morren 20 e presume de que salvou un. Muchas gracias, señor Castro. Don Javier. Gracias, presidente. Falaba a señora García do deseño da Sareb. Parece que teñen ben pouca memoria, ou polo menos parece que hai un ano que non queren pasar vostedes para atrás. Mire, 23 de setembro de 2008, en plena crise inmobiliaria coa burbulla a punto de estallar. Na Cámara de Comercio dos Estados Unidos, o presidente socialista Rodríguez Zapatero. España recuperará pronto la senda de su crecimiento potencial, gracias, entre otros factores, a las cuentas públicas saneadas, decía Zapatero, y aquí quizás cuenta con el sistema financiero más sólido de la comunidad internacional. Ya le hemos pasado a Italia y el objetivo es pasarle a Francia. A partir de aí, meses despois, cae o sistema financiero español, cae o goberno progresista que vostede di e non queda outra que rescatar o sistema financiero mediante o FROB e crear o Sareb por recomendación de Europa, precisamente. Polo tanto, o Sareb efectivamente nace cun goberno do Partido Popular tentando solucionar os gravísimos erros na economía do goberno progresista do que vostede fala. Fala tamén de que dudan de que unha vez consignado non se execute, pero se vostedes fan exactamente o mesmo, moitísimo peor na Diputación de Lugo. Se executaron, creo que o 30% dos investimentos, do capítulo de investimentos dos orzamentos do ano pasado. Pero vostedes, como só miran para a Xunta, non se dedican a facer goberno, e veñen como a hoxe, sin parte resolutiva, sin traballar, absolutamente nada, dende logo, eu creo que non fixeron ben o traballo. O importante aquí, neste caso, son os veciños de Burela, que, en este caso, volvemos a agradecer a actuación de Manuel Rouco, voceiro do Partido Popular, que puxo e activou as alarmas, que falou co IGUS, e agradecer a actuación do IGUS, responsable e rápida. E gracias a eso, a Sareb non tuvo outra que seguir con ese convenio que hai firmado para que esas vivendas sigan sendo de alquiler público, polo menos hasta que rematen eses 25 anos. Hai un parque de vivenda pública, de alquiler público, importante. Non só son estas vivendas en Burela, non é unha casualidade. Existen moitísimas vivendas de alquiler público. Evidentemente, sí que é certo que hai que garantizarlle aos nosos veciños esa posibilidade de independizarse, de formar unha familia,
e de que o alquiler non supoña o 50% dos ingresos que entran nunha familia. Neso estamos ou debemos estar todas as administracións. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Miren, a falta de compromiso da Xunta de Galicia que a vivenda protexida é constatable. Queda, como nos ten acostumados Feijóo, en meros anuncios e propaganda. Xa nos gustaría saber onde quedaron as promesas do presidente Feijóo, que en xaneiro do ano 21 presentaba un pacto social pola vivenda 2021-2025 que iba mobilizar 1.080 millóns e chegar a 70.000 familias. Porque a realidade é que en Galicia, no período 2011-2019, só se levantaron 3.000 vivendas protegidas. E os expertos consideran que o sector inmobiliario precisa de arredor de 5.000 para atender as necesidades sociais, mesmo máis por mor dos efectos negativos precisamente desta pandemia. Pero, como casi sempre, pois neste parámetro tamén en Galicia vamos á cola. Despois de Baleares é a segunda comunidade autónoma que menos vivenda social construe. A media española sitúase nun 23% do parque de nova vivenda construída e Galicia queda no 9,7%, 13 puntos por debaixo. Así que eu pediríalles aos representantes do Partido Popular que, aparte de reclamarlle sensibilidade á Sareb, pois como fixeron fai uns días nos medios de comunicación, lle reclamen traballo á Xunta, que a Xunta desenvolva as competencias, que fale cos concellos, que analice as necesidades do mercado e que fomente a construción de vivenda social ata situar a Galicia na media das comunidades autónomas españolas e que aproveite os fondos que lle transfire o Estado, xestionando a totalidade dos mesmos. Porque os que se devolven non serán riqueza no territorio. Eu estou segura de que calquera dos alcaldes e alcaldesas que estamos hoxe aquí preferiríamos que a Xunta nos cedera aos concellos eses fondos que foi incapaz de xestionar en vez de ter que devolvelos, porque os nosos veciños e as nosas veciñas teñen necesidades que satisfacer e que, sin dúbida, esas achegas contribuirían a atendelas, non? Polo tanto, pois o que lles pido é que falen co seu presidente para que traballe para que os galegos e as galegas non perdamos un só céntimo do que nos corresponde e que, se non é capaz, pois nos ceda aos concellos eses fondos que as alcaldesas e os alcaldes pois somos capaces de xestionar con rigor. Eu estou convencida de que a sensibilidade da Sareb de seguro vai a cambiar agora que pasa a controlala un goberno progresista. Do que sigo dudando é de que se executen todos estes fondos, porque o presidente da Xunta fala das competencias dos demais, pero el nunca explica cal é a súa xestión ao frente das competencias que ten. Non só devolveu 1.400 millóns de euros dos fondos europeos, 14-20, nada menos que o 51% dos fondos recibidos, senón que deixa sin executar o 30% dos fondos COVID, cando a media está nun 14%. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Xa turno de peche para don Efrén Castro. Un minuto. Ben, pois eu creo que para finalizar o que hai que deixar claro é que como ben expoñíamos, a situación dos veciños de Burela, do Mar Cantábrico número 6, non está solucionada, eles mesmos relataban a situación, polo tanto hai que seguir traballando para que se solucione ou se teña un desenlace o máis digno posible, aunque xa para moitos xa non ten marcha atrás porque tuveron que marchar por medo ou por decisión de inestabilidade a outros sitios, e o compromiso de que hai que traballar para ter unha bolsa de vivenda social asequible, que funcione e que para os nosos xóvenes non sea un problema poder independizarse, porque eu creo que todos podemos conocer a xóvenes que teñen gran dificultad, incluso con traballo, hoxe en día, incluso con traballo que poderíamos considerar bo e digno, pois hai moita dificultade para poder independizarse e iso lástranos como sociedade, lastra o noso futuro, lastra a economía e lastra a expansión demográfica. Por lo tanto, hai que poñer unha atención importante á vivenda social. Gracias, don Efrén. Sometemos a votación esta iniciativa que acabamos de debater. Votamos.
Votos a favor 25. Permitidos 25, votos a favor 25. Queda, por lo tanto, aprobada por unanimidade esta proposta, esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 4, unha moción provincial do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta que resolva o déficit de prazas en residencias públicas da terceira idade de Galicia. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, moitas grazas, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados, medios de comunicación tamén. Esta moción é unha moción realmente importante que xa dunha ou doutra maneira se ten traído aquí algunha vez e se volve a reiterar, insisto, pola súa relevancia e por o momento no que nos atopamos. Por concretar, esta moción trata 3 puntos moi concretos. O primeiro, devolver e desenvolver unha rede de residencias públicas que resolva o déficit de prazas da terceira idade en Galicia. Logo lles direi o porqué desta cuestión. En segundo lugar, que a Xunta de Galicia asuma as súas obrigas e as súas competencias e, cando menos, financie a rede de residencias públicas da Deputación de Lugo. En terceiro lugar, mellorar o desenvolvemento do sistema de servizos sociais para garantir que os dereitos dos cidadáns se convertan nunha cobertura real das necesidades. E para apoiar estes 3 puntos fundamentais que defendemos nesta moción, hai 3 cuestións tamén que hai que desenvolver. Primeiro, esta moción é unha reivindicación do público, das residencias públicas. Sí, porque o noso modelo, o modelo da Deputación de Lugo, é unha clara aposta polo público, por moito que se empeñen algúns en decir o contrario. Non se trata tampouco de demonizar aquí o privado, pero sí é certo que o mellor hai que explicarlle a xente cal foi o modelo que nos últimos 12 anos desenvolveu o señor Feijóo, vendéndonos como público aquilo que non era público, senón que se encargou de alimentar ese monstro das residencias privadas concertando prazas públicas pagadas por todos nós en residencias privadas. Ese era o modelo do señor Feijóo que o conduce a que en 12 anos non haxa ninguna soa residencia pública nova en Galicia. En segundo lugar, esta moción tamén fala de pedirlle á Xunta que pague a súa débeda histórica con esta provincia. Vai sendo hora. E xa llo dixen moitas veces, pero lles pido encarecidamente o favor, que me fagan o favor, de lo que pon o artigo 64 bis da propia Lei de Servizos Sociais de Galicia, na que recolle, entre outras cousas, que a Xunta non só está obrigada a promover convenios administrativos cas entidades locais en materia de servizos comunitarios específicos, senón que tamén debe cofinanciar cas propias entidades locais centros de día e residencias. Xa sei que o mellor prefiren facelo con outras deputacións, pero miren, a Deputación de Lugo é a que aposta claramente e con firmeza polos seus maiores. Adicamos do noso orzamento un 33%. A Xunta de Galicia adica un 8%. Algo está a fallar cando só adicamos o 8% do seu orzamento. A verdade é que creo que vai chegando o momento de petar riba da mesa e dicirlle ao señor Feijóo que cumpla dunha vez cos compromisos que ten con esta provincia, que pague esa débeda histórica, que se comprometa cas nosas residencias, cos nosos maiores, e que deixe de encherselle a boca decir cada vez que o presidente anuncia que vai abrir unha residencia ou que colabora no ámbito dos servizos sociais, o día seguinte aparece por aquí a conselleira tratando de xustificar o inxustificable. Por que digo isto do inxustificable? Porque, volvo a repetir, esta moción tamén fala dun estrepitoso fracaso no modelo asistencial da Xunta de Galicia. E voulles dar algúns datos, porque me gusta falar con datos. Que me poden decir se lle saco o informe do Consello de Contas, no que se recolle que o tempo medio de tramitación para obter prazas en residencias de maiores públicas é de 453 días en Galicia, da Xunta de Galicia, que legalmente está fixado en 6 días. En 6 meses, 130 días, máis do dobre. Moitas persoas morren antes de obter esa desexada plaza. E que me din deste informe, que evidentemente me tomei a molestia de ler, da Asociación de Directores e Xestores de Servizos Sociais, no que se indica que Galicia ten un déficit nada máis e nada menos de máis de 14.000 prazas en residencias. 14.000. Ou que Galicia é a terceira comunidade con maior déficit de prazas. Ou que Galicia tamén é a terceira comunidade en tamaño medio de residencias con 103 prazas, o que mostra unha aposta clara por ese modelo masificado, que
que ahora queren cambiar e non se atreven a decir que o seu modelo fracasou, entón convocan aí unha pseudocomisión de expertos para decir que o seu modelo era un modelo fracasado. E por falar de Lugo, como é posible que a Deputación, cuns orzamentos de 100 millóns este ano, teña máis residencias públicas nesta provincia que a Xunta de Galicia? Iso dá moito que pensar, Como é posible que en apenas 2 anos e medio de goberno provincial teña incorporado a rede máis residencias públicas que o goberno do señor Feijóo en 12 anos? En 12 anos. Estamos a falar de residencias reais, que pouco a pouco van sumando e van medrando, pero gracias á Deputación de Lugo. E fronte a ese modelo macroresidenciais pedimos de xente urxente unha modificación sustancial e real do modelo residencial. Pedimos un novo modelo no que se fortalece con salido público, un modelo de centros de atención a maiores de pequeno tamaño que garantan a permanencia dos maiores no seu entorno, que melloren a súa atención sociosanitaria, que xeren emprego de calidade e que contribúan a fixar población. Só digo que a falta de vontade do Partido Popular nótase nos pequenos detalles. Durante a pandemia non foron capaces de aceptar nin tan sequera a oferta que lles fixo o señor presidente desta Diputación e miraron para outro lado, nin contestaron, nin tuveron a decencia de contestar, e logo de cando se lles plantea veñan a ver o noso modelo de residencias, non aceptaron nin tan siquiera esa invitación. Así que o seu modelo ahora de residencias sei que pasa por promocionar as casas do maior. Se ese é o seu modelo, apague e vámonos. Eu creo que o noso modelo, desde a máxima das humildades, é un espello no que podemos mirarnos. Moitas gracias. Muchas gracias, don Pablo. Ahora ten a palabra don Efrén Castro polo BNG. Ben, grazas, señor presidente. Bueno, como decía o señor Rivera na súa intervención, eu creo que está máis que claro a día de hoxe que o modelo de residencias da Xunta de Galiza foi un fracaso estrepitoso, decía él, pero eu creo que é un despropósito. E un despropósito non inocente, porque en verdade o que hai detrás é un modelo privatizado que buscaba o lucro polo lucro e non poñía no punto de atención o cuidado ás persoas nos centros. Por lo tanto, era evidente que ia fracasar porque era un modelo para que grandes multinacionais, moitas concursadas por fondos de inversión que tributan incluso en paraísos fiscais, son as que teñen o control sobre ese modelo de residencias que a Xunta de Galicia empuxo e, polo tanto, estaba, como ben decía, o lucro no centro dese modelo e non a atención. Ante eso, eu creo que o que hai é que ir a un modelo que garantice unha vellez digna ás persoas maiores, calquera que sean as súas circunstancias económicas ou sociais, xa que non son os meros usuarios, senón que son suxeitos de dereito. E máis non há nun país como o noso tan embellecido. Debemos dispoñer dun modelo de residencias públicas capaz de garantizar o dereito, como decía, a unha vellez digna, e para isto hai que darlle a volta completamente ao modelo que impuxo a Xunta de Galicia. Temos que ir ao contrario de grandes macroresidencias, pois ir a modelos de residencias de tamaños máis pequenos. O BNG fala de como moito de 100 usuarios. Nos creemos que ese é un tamaño digno e onde se poden manter unhas condiciones de vida para os seus usuarios dignas, como decía. Ademais, creemos que o 90% desas prazas debe ser individuais e ir avanzando e poñendo no punto de atención e como punto prioritario do modelo de residencias públicas da Xunta de Galicia atención aos maiores e esa vida digna. Non está a facer, e vese tan claro o pouco que lle importa a Xunta de Galiza como é a vida dos usuarios das residencias, con un dato moi sinxelo. Casi só hai unha dúcia de inspectores para 21.944 prazas en 380 centros. Que ademais estes inspectores teñen que atender centros de carácter social como poden ser escolas infantís,
ou algúns parecidos. Polo tanto, a inspección é papel mollado. É papel mollado. Privatizamos, deixamos as mans dos nosos maiores máis de multinacionais que evidentemente operan con o capital e o seu obxectivo é o beneficio. E, ademais de facelo eso, facémolo sin ninguna capacidade de inspeccionar e controlar aquilo que fan, porque con estes datos non me dirán que hai unha inspección real e efectiva. E, de feito, a pandemia deu-nos de bruces con o que estaba pasando e que os inspectores non podían facer o seu traballo e non se cumplen nin siquiera o que a lei pide para esa. Polo tanto, eu creo que debería ter xa pedido perdón a Xunta de Galiza, non só estar recuando, como decía o señor Rivera, sino ter tido perdón por xugar con os maiores do noso país, xugar a moneda de cambio e mercantilizalos, e eu creo que debería copiar dun modelo como o da Diputación. Acaba de dar os datos señor Rivera, que, ademais, a Diputación fixo cun cargo moi importante, a costa de outras inversiones que a veces vostedes piden, pero iso fixo a Diputación é porque unha institución pública non pode abandonar os seus maiores. E se non o fai, a que ten as competencias que claramente a Xunta de Galicia, pois tuveron que facer nós, e moi orgullosos que estamos. Polo tanto, ante o seu modelo privatizador de poñer o beneficio en primeiro plano e de facer macroresidencias, pois está un modelo público que pon en primeiro plano a atención aos nosos maiores e que o teñen ben cerca e que deberían, ademais, cofinanciar, que é o modelo da Diputación de Lugo. Polo tanto, eu creo que nos imos apoiar esta moción porque estamos completamente de acordo co modelo actual da Xunta de Galiza. Non soluciona os problemas, senón que os agrava. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado. Bos días a todos e todas, moitas gracias. Bueno, pois unha vez máis temos que amosar o noso desacordo con esta moción de estilo catastrofista, semellante ás que suelen traer en todos os plenos, coa única pretensión de desprestixiar o Goberno da Xunta de Galicia, manipulando a realidade, faltando sobre todo a verdade. Bueno, fíxense que hasta que punto descoidan as súas mocións e son pouco rigurosos que xa nin se molestan en buscar información que teña un mínimo de seguridade nas súas fontes. Citan vostedes no texto da moción, aínda que non falaron moito dela, a Asociación Estatal de Directores e Gerentes de Servicios Sociales, que se define a sí mesma como un foro que promove todo tipo de reunións científicas, investigacións e publicacións que supoñen o mellor os servicios sociales. Eu convido a calquera compañeiro a que consulta a página web desta asociación, que, por certo, non ten enderezo social, non se sabe onde ten a súa sede social, non ten número de teléfono na súa página web, pero, polo visto, elabora informes que tampouco figuran os nombres e os apelidos das persoas que informan, e non se sabe o cargo que teñen nin a función que desempeñan. Pero elabora informes, dicen, en base a datos sacados do Inserso, nos que chegan á conclusión de que toda persona maior de 65 anos necesita unha plaza pública, segundo eles, e, polo tanto, tamén segundo vostedes, para argumentar esta moción. Ese número multiplícano por 5, porque a OMS dice que cada persoa maior de 65 anos precisa de 5 personas, é dicir, de 5 plazas, perdón, o resultado aplícanlle unha resta, que é o número de plazas existentes nunha comunidade autónoma, e aí chegan ao número ou a determinar a cantidade exacta de plazas que faltarían en cada comunidade autónoma. E así se lo comen e así se lo guisan ustedes. É dicir, según vostedes, toda persona de 65 anos ten que ir a unha residencia, ten que ter unha plaza pública. Figúrense, temos compañeiros aquí neste pleno, no seu grupo, por exemplo, o señor Raposo, que ten 65 anos, xa precisa dunha plaza pública. É dicir, esa é a forma de gobernar que teñen ustedes. Se ustedes chegan algún día á Xunta de Galicia e lles toca xestionar a carteira de servicios sociais, de verdade o van a facer así? É dicir, dentro de 2 anos xa mandamos o presidente da Diputación a unha plaza pública. Eu digo como exemplo, non
con acritude algunha. Eu creo que iso non é riguroso, e moito menos debe ser un criterio a ter en conta para saber se unha autonomía ou unha rexión ten déficit de plazas públicas ou non. En este caso, eu creo que o criterio, e no que polo menos se fundamenta a Xunta de Galicia, é o criterio da necesidade. E, afortunadamente, pois, non todos os de 65 ou máis precisan dunha plaza pública, porque senón entraríamos na dinámica de que aquelas autonomías coa poboación máis envellecida pois terían que atender ao criterio do número de persoas maiores de 65 anos e non ao da necesidade para determinar as súas plazas públicas. Na nosa comunidade autónoma, aínda que a vostedes non lles gusta, utilízase un modelo que oferta prazas públicas, pero tamén prioriza a atención a domicilio. É dicir, aquí non se mira só o maior de 65, directo para a residencia. Prioriza a atención a domicilio, prioriza tamén o servicio de axuda no fogar, no que Galicia tamén é líder a nivel nacional, e prioriza tamén as casas do maior e o servicio de xantar na casa. É dicir, non hai que centrarse nun solo modelo único de que unha persoa de 65 anos xa directamente ao geriátrico. Se unha persoa quere atención especializada dunha residencia, pois Galicia tamén conta cunha rede de residencias importantes. Indicar que desde o ano 2009 duplicouse o número de plazas financiadas con fondos públicos ata chegar ás 13.000 plazas. Dicen vostedes que a Xunta non o fixo ben durante a pandemia. Miren vostedes, eu creo que non o fixeron ben foron vostedes, que en lugar de colaborar, dedicaronse a poñer paus nas rodas e a utilizar a pandemia políticamente. É dicir, calquera momento, en calquera caso que había un brote nunha residencia ou nun centro, xa a criticar. É dicir, eu creo que a pandemia non se debe utilizar políticamente, e menos por parte da oposición, para facer daño. Pero, bueno, ustedes quixeron o facer e así o fixeron. Poñen vostedes como referencia o modelo de mini residencias que construiu a Deputación Provincial de Lugo. Miren, se a atención asistencial na nosa provincia dependese únicamente da estancia en residencias como as que vostedes fixeron en algúns concellos, na súa maioría gobernados por vostedes, de 30 e 35 prazas, pois evidentemente chegaría todo a pouco. É dicir, habería que construir un mínimo de 5 ou 6 mini residencias de 30 plazas por cada concello, porque ao final, é dicir, ustedes non solamente evidencian un profundo descoñecemento da realidade e da realidade asistencial, senón que este modelo ainda sería máis insuficiente co que vostedes veñen criticar hoxe aquí a esta sesión plenaria. É dicir, poño como exemplo Castro Verde, 2.500 habitantes, máis ou menos, unha residencia de 30 plazas. É dicir, ustedes creen que se pode solucionar o problema asistencial dos maiores de Castro Verde cunha residencia de 30 plazas? Pero de verdade somos tan incrédulos como para creer que iso é unha solución? Nós, desde logo, non creemos isto e non estamos de acordo con este modelo que vostedes defenden. Nosotros defendemos outro tipo de modelos, non macro residencias, pero residencias que si teñan un número de plazas maiores. Por este primeiro punto de intervención, nada máis, señor. Moitas gracias, señor Balado. Don Pablo, segundo turno. Bueno, me esperaba esa resposta descalificando o informe porque é o que fixo a señora conselleira de Política Social, señora Fabiola, pero fixo mellor que vostede. Ainda así voulle explicar que non é certo esa rápida descualificación que vostedes usaron. O informe está aquí, mira, lle puxe un exposito, por si quere velo, así ya forro que mira a comparativa co resto de comunidades autónomas. É un informe da Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais, dos profesionais. Pero nada novo baixo o sol, porque vostedes a Xunta, cando as asociacións de enfermeiras protestan e que non teñen nin idea da situación de como están as enfermeiras. Cando os médicos de atención primaria e urxencias protestan, non saben como é a realidade dos servizos. Cando os directores dos centros educativos din algo, pois non teñen nin idea do ensino. Iso é o que vostedes fan. E a verdade non é certo que vostede di. O estudio colle como referencia, aínda que o escribiran aí, porque tuvo que argumentar de alguna maneira o fracaso estrepitoso da súa política en materia de servicios sociais dos últimos anos a Xunta de Galicia, toma como referencia de cada 5 maiores de 65 anos, toma como referencia un. O sea que evidentemente non é certo o que está dicindo. Pero bueno, había que descalificalo, non nos vamos a poñer colorados, entonces utilizamos a estrategia de sacar unha cortina de fume dicindo que esta xente non sabe nada,
pero, bueno, ten o índice de desenvolvemento dos servicios sociais, son directores de centros residenciais, co cal algo saberán, probablemente máis que a min incluso e que a vostede. Pero, bueno, como hai que criticar, hai que defender, que é o que me quedaba por ver, o modelo da Casa do Maior como un modelo de referencia, este debe ser como das aldeas tamén, modelo, algo parecido, pero, bueno, eu de verdade que é saber bastante pouco de como funcionan os servicios sociais. Nunca entenderei esta situación na que o Partido Popular, só por non recoñecer o modelo da Deputación de Lugo, empeza a decir que non están de acordo co modelo, que os modelos de mini residencias non son os axeitados, cando está aprobado e definido, senón, eso olvidáronselle de pasar digamos que as conclusións que saca ese comité, pseudocomité de expertos que non lle dá a ninguén, só ten a propia conselleira, sobre cal é o correcto funcionamento das residencias. E, sobre todo, tamén decirlle que eu creo que se esquece de algo. Non son modelos de residencias instaladas só en concellos do Partido Popular, hainas de todas as cores políticas. Así que eso tamén hai que dicilo, porque hai algún alcalde ou alcaldesa que sabe perfectamente que aquí hai de todas as cores políticas. E o modelo de atención non só son as residencias, evidentemente o modelo asistencial pasa por a dependencia, pasa por o SAF, no que tamén aportamos. E xa lle digo, 33% do orzamento desta institución está destinado aos servizos sociais, a xente que maior que máis o necesita, ese é o noso compromiso. O demais, pois, bueno, palabras baleiras, desprestixio, que é a súa liña, e a verdade é que é privatización, que é o que máis lles gusta. Moitas gracias, don Pablo. Segundo turno para don Efrén. Gracias, señor presidente. Ben, señor Balado, decía que a oposición ou a oposición á Xunta, na que se incluye o BNG, utilizaba a pandemia políticamente. Home, eu creo que o señor Feijóo neso pode dar un máster ou unha cátedra do que é utilizar a pandemia. A máis, sendo un maestro cando as competencias non son dele, en salir ali a predicarnos na televisión pública do mal que fan outras administracións e a poñerse de perfil cando as competencias son da Xunta. Por lo tanto, mire, o que fixo o BNG que na crise da pandemia e sobre as residencias é poñer sobre a luz o que estaba a pasar, pero non por os contagios. Vostedes fijan a luz neso porque lles convén. E dicen, non, que con o virus entrou en todos lados, como non iba a entrar nas residencias? Evidentemente que era imposible que non entrara nas residencias, pero que puxo a luz e que estaba oculto para moita parte da nosa sociedade, como eran incapaces, como faltaban medios, como non tiñan todo o personal que exixe a lei, e todo eso que saíron, todo eso que tuveron que tapar intervindo residencias que eran dos seus amigos, todo eso que tuveron que tapar. E se vostedes consideran que eso é desleal, imos seguir sendo desleales, porque a atención ás persoas maiores é algo que ten que estar dentro do punto máis importante de calquera acción política. É unha obriga ética e moral que temos os que nos dedicamos á política. Por lo tanto, imos seguir sendo desleales sempre cando desatendan os maiores. Sempre cando desatendan os maiores. Xa o decía o señor Rivera tamén, claro, presumen do SAF. Home, cofinancia a Diputación, cofinancia os concellos e é do que poden presumir. Evidentemente, non todas as persoas dependientes ou con algún tipo de dependencia teñen que acabar en residencias. Nadie está propoñendo eso. Pero é unha parte moi importante. E, de feito, os que necesitan ser usuarios de residencias son os que máis riesgo corren de estar desprotegidos. E o que non me quedou claro é que modelo. Siguen defendendo logo superresidencias xigantes ou despois falaba dos datos, eu perdíme, son de letras, perdíme cos datos que deu o señor Balado, pero sí que me quedou que vostede cree que en Castroverde ten que haber 90 prazas de residencias públicas, porque dixo que facían falta polo menos 3 como a nosa. Non sei, se en Castroverde fan falta 90, a Xunta necesita desenvolver unhas cuantas para cubrir ese ratio que vostedes din. Por lo tanto, como son incapaces de defender o seu modelo, embarraron aquí o terreno, soltou aí desprestixiando, pero o que hai é que a Diputación de Lugo artellou un modelo que funciona, que protexe e pon a atención dos maiores en primeira plana, e a Xunta de Galicia ten un modelo de comerciar con a vellez dos veciños deste país. Gracias. Señor Balado, un segundo turno.
Sí, gracias. Ben, dice vostede, señor Castro, que se perdeu nos datos. Os datos están claros. Na proposta de acordo da moción, na primeira dice desenvolver unha rede de residencias públicas que resolva o déficit de plazas da terceira idade en Galicia e adecue a ratio recomendada pola Organización Mundial da Saúde de 5 plazas de residencia por cada 100 persoas maiores de 65 anos. Eu non sei que se perdeu. O mellor é que non leo a moción, que é o máis probable. Pero esta non é a realidade. Nós o que lle queremos dicir é que, miren, nas 7 residencias da Diputación asístense 235 maiores da provincia. E ustedes veñen a dicirnos aquí que con ese modelo de xestión é co que queren que se asista a terceira idade en Galicia. Se houbera que cubrir esas 14.331 plazas na nosa comunidade autónoma, farían falta 477 centros en todo Galicia. Esa é a realidade. Usted pode perderse nos datos ou non perderse. Normal, en 477 residencias, claro que se perde calquera. Por certo, a provincia de Lugo tocaría nos casi 120 centros. Ustedes saben que iso é irrealizable. Por lo tanto, non lles podemos aprobar esta proposta de acordo, porque isto é unha falacia. E ustedes sabenlo perfectamente. É dicir, ustedes recurren a artículos colgados en internet porque xa a gana de traballar non teñen moita e, polo tanto, pois veñen aquí a enchernos as mocións con cuestións absurdas, porque dicir que Galicia precisa 14.331 plazas de residencias é absurdo. É dicir, teñen que recurrir vostedes a datos veraces ou facer un mínimo estudio. Xa sabemos que é xaneiro, que están empezando e tal, pero polo menos ser un pouco riguroso e un pouco serio. Veñen aquí logo a dicirnos que queren, é dicir, queren ceder as residencias á Xunta de Galicia, que as colla a Xunta. É dicir, se o modelo da Diputación é tan magnífico e son ustedes os que lo abordan todo, para que lle queren ceder á Xunta? Para que? Explíquenmo vostedes. É dicir, se ustedes parten a pana desta maneira, díganme ustedes entonces como é que ese modelo lle queren ceder á Xunta, porque queren que a Xunta lle lo colla. Cal é a cuestión de fondo? A cuestión de fondo é que ustedes xogaron cos cartos de todos os lucenses, quixeron facer un experimento político para facer oposición á Xunta de Galicia, nin solucionaron o problema e agora danse conta de que o seu modelo de residencias non se sustenta económicamente por sí solo e por iso lle lo queren ceder á Xunta de Galicia. Por certo, a Xunta de Galicia colabora coas residencias da Deputación. No ano 2021 deulles 455.000 euros en libranzas vinculadas a 87 usuarios. Polo tanto, non poden vir aquí dicindo que esas plazas que non teñen ningún tipo de subvención pública. Entenden? Eu creo que estas propostas están claras, a nosa postura está clara e sentímoslo moito, pero esta moción non lle la podemos aprobar. Nada máis, moitas gracias a todos. Muchas gracias, señor Balado. Turno de peche, don Pablo, un minuto. Dome moito escoitalo, aínda que non me extraña nada, señor Balado, porque podendo ter unha residencia pública no seu concello, ten unha residencia privada e concesionada. Así que, bueno, pois falar desto me dá bastante tristeza porque demostra tamén un certo descoñecemento de como funcionan as residencias e a riqueza e o valor que temos nesta institución provincial. Non falamos de rede, tamén obviou unha segunda frase que decimos aí, que ca financien. A min que me dé a financiación, que me den o carto, despois xa xestiono eu, que sei como facelo, non se preocupe. E fronte a eso, fronte a ese modelo privatizador do PP, temos centros de atención a maiores públicos, fronte aos modelos macroresidenciais, modelos de proximidade do territorio e rural, fronte aos contratos precarios dos traballadores e traballadores dos servicios asistenciais, contratos estables e unha modificación do convenio colectivo fronte a ratios, as persoas, fronte ao negocio, máis humanidade, máis atención pública. Fronte a esas 4 residencias públicas que só ten a Xunta de Galicia nesta provincia, 7 que ten a Diputación de Lugo. Esa é a realidade, nin máis nin menos, señor Balado. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rivera. Sometemos a votación esta iniciativa. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobada esta moción. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista en apoio das reivindicacións dos alumnos e das alumnas do IES de Becerreá e en defensa da calidade do ensino rural. Para expoñer a iniciativa ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos.
O día 19 de xaneiro fai uns días os alumnos e alumnas da Comunidade Educativa de IES de Becerreá volveron ás rúas e volveron a protagonizar novas movilizacións denunciando a perda da materia optativa de francés. Estas demandas xa comenzaran o seu camiño no mes de outubro, cando comenzaba o curso escolar, e se prolongaron no tempo ante o desprecio e mesmo a inacción por parte da Xunta de Galicia. De feito, estas protestas da comunidade educativa convertéronse xa nun símbolo de contestación social que xera en Galicia o ataque ao ensino público que leva a cabo a Consellería de Educación da man da Xunta de Galicia. É un exemplo de rexeitamento alto e claro que a sociedade galega amosa ante unha xestión que ignora a realidade galega e a necesidade dunha educación pública e de calidade, querendo impoñer un modelo de dúas velocidades, no que, dependendo da ratio de alumnos, pois haberá un ensino con menor oferta fronte a outro con maior oferta, un ensino con menor profesorado fronte a un ensino con maior profesorado, en definitiva, con menos oportunidades ou diferentes oportunidades para os rapaces e rapazas que esteñan no medio rural. Un modelo que contempla o rural, non o imos a negar, pero de xeito insuficiente. O caso concreto do IES de Becerreá é coñecido. E a comenzos do curso, cos horarios xa feitos e sen previo aviso, a Consellería de Educación decidiu eliminar a materia optativa de francés, a pesar de que había alumnos e alumnas que xa tiñan escollida, que contaban con esa materia para poder sumar 2 puntos nas cualificacións da ABAU, e que no centro hai xa unha docente con horario dispoñible para poder impartila. De feito, que os horarios estaban xa realizados. A decisión da Consellería xurdiu da aplicación dunha norma incomprensible e lesiva que di que a Xunta de Galicia eliminará as optativas que non acaden un mínimo de 5 alumnos ou alumnas no medio rural, unha medida que, como dixen antes, contempla o rural, sí, pero de xeito insuficiente, e que obvia o propio concepto de optativa. O que acontece en Becerreá, un caso illado, a principios de curso, tal e como xa decíamos, ven dado pola falta de previsión da Consellería ao non manter as contratacións de reforzo, aínda que persistían as condicións fixadas pola pandemia. Situacións como a de Becerreá e outras moitas súmanse, por desgracia, ao peche unilateral que vimos xa nesta provincia do Colexio de Bamonde, a agrupación de alumnos e alumnas en contra dos propios criterios fixados pola Consellería nas Nogais, a reducción de docentes no IES Lamas das Quendas en Chantada, as dificultades que tivemos hai un ano para iniciar o curso escolar en concellos limítrofes con Lugo porque non tiñan transporte público para poder mandar aos alumnos aos centros educativos. E todo isto, moitas razóns son as que mobilizan a educación, o corpo, a familia educativa no Concello de Becerreá. E é certo que existen normativas dende hai tempo, pero tamén é certo que nunca, ata agora, se puxeron en práctica, ata este curso, no que se suprimiu a materia de francés en terceiro e cuarto da ESO e BAC. O IES de Becerreá, un centro pequeno, nalgún curso a matrícula son 14 alumnos ou alumnas, e para entender o lesiva que pode ser esta normativa, voulles a poñer en riba da mesa o suposto que poñían a plataforma de movilización pola educación en Becerreá. É ben fácil de entender, segundo a normativa, se esta situación se dese na ESO, a eses 4 alumnos ou alumnas que queren cursar esa materia se lles impediría, por exemplo, cursar bioloxía. Se dese no bacharelato para que eses alumnos seguisen estudiando en Becerreá ou ben cambian de optativa ou a cursan a distancia, coa dificultade engadida que se supón. Dende logo, non en igualdade de condicións que outros cativos e cativas. Para poder acceder a moitos estudios universitarios, vostedes sábeno, igual que a min, é necesario estudiar unhas determinadas optativas, ter unha boa nota, tanto no bacharelato como nas probas de ABAU, e isto que está acontecendo supón que os alumnos e alumnas de Becerreá que quixeran ter unha preparación cun mínimo de garantías terían que marchar fora de Becerreá. Esa é a realidade que se está dando. Resulta
resulta de especial gravedade que este feito comece a darse neste curso, que é cando se empeza a aplicar esa normativa que abre a posibilidade de que se sigan suprimindo materias, ademais do francés, en cursos sucesivos. Aí está a verdadeira gravidade, tal e como denuncia a comunidade educativa. Se por unha banda disminuye o alumnado por ter que estudiar fora e pola outra se suprimen as optativas de menos de 5 alumnos, é moi probable que o que se este facendo é a curto plazo pechar este centro educativo. Polo tanto, deixaría de haber bacharelato nos Ancares, unha das comarcas que, como todos tamén coñecen ben, é das máis extensas de Galicia, e non son nos Ancares, sino que este é o único centro de bacharelato entre Lugo e Villafranca del Bierzo, de feito, que ten alumnos e alumnas de fora da comarca. Miren, noutros centros tamén se fixo o mesmo, suprimiron algunha materia e outras que tamén podían suprimir non se fixeron. Polo tanto, isto responde a unha vontade de facelo ou non facelo. Así que nós o que lles pedimos é que atendan a esta moción do Partido Socialista en beneficio dos alumnos e alumnas do IES Becerra. Gracias, doña Pilar. Moi ben. Agora, polo grupo do Partido Popular, ten a palabra don Óscar Poi. Gracias, señor presidente. A verdade é que eu non agardaba unha exposición tan manipuladora, demagóxica e chea de mentiras, señora Porta. Abrallado fico. Cando se fai unha crítica ao Goberno central, escoitamos dicir dende os palmeiros do poder que toca arrimar el hombro. Cando se lle fai unha crítica á Deputación de Lugo ao Goberno Municipal da capital, tamén formados como ao central por socialistas e ultras, fálase de deslealdade. Curiosamente, cando de falares da Xunta se trata, nin teñen vostedes ánimo de arrimar o ombreiro nin pensan en amosar lealdade ningunha. É un pouco como cando o señor Castro encéndese todo na suposta defensa dos servizos públicos e logo chega ao pleno de Sarre e, gracias ao seu voto socialista, Garrido privatiza o servizo eléctrico municipal. Ou cando lles escoitamos a vostedes todos falar do cumplimento dos acordos acordados con traballadores públicos e logo os de Suplusa rematan en Traxa. Qui prodest? É unha locución latina que fai referencia ao esclarecedor que pode resultar en moitos casos, á hora de determinar a autoría dun acto, ou preguntarse quen acada un beneficio dos resultados de dito acto. Literalmente, xa que logo significa a quen beneficia. E iso mesmo poderíamos estarnos a preguntar hoxe neste pleno a quen beneficia este constante ataque contra a política educativa da Xunta en xeral e da política educativa da Xunta no rural en particular. Básicamente a ninguén. Nin ao ensino público lle beneficia en absoluto que vostedes empreguen o ensino como un ariete contra da Xunta, prantexando un falso escenario cataclísmico que din vostedes está a vivir o ensino público. Nin a vostedes semella beneficiarlles electoralmente nisa ansia viva que teñen de chegar ao goberno autonómico e voltar a prantexar cousas de tanto interese educativo como a que se canta obrigatoriamente o texto pondaleano nas garderías públicas. Todo o alumnado galego está escolarizado. Con independencia do lugar onde vive, conta con praza no sistema do ensino non universitario de Galicia e ten acceso aos programas educativos existentes na nosa comunidade, como ten que ser. Galicia conta cun programa educativo propio que está a obter bons resultados, e isto non o di a Xunta, senón os informes do Ministerio de Educación e o informe PISA, que non son asociacións fantasmas sen teléfono, que supoño non irán a dicir, ademais, que son informes capciosos e favorables á cor política do goberno autonómico galego, digo eu. Por dar uns poucos datos, segundo PISA, Galicia é a primeira comunidade autónoma en competencia científica, a segunda en competencia lectora, a quinta en competencia matemática, a segunda en respeto do alumnado hacia persoas de outras culturas, nisto, por certo, moi por diante de outras comunidades que viven inmersas nun conflicto lingüístico permanente, artificial e politicamente xerado, e que vostedes tentan tamén importar a Galicia. Semella evidente, pois, que os datos matan o seu relato de que a política educativa da Xunta está a destruir o ensino público galego. O certo é que as políticas educativas da Xunta de Galicia teñen como un dos seus obxectivos garantir a igualdade de oportunidades no ensino público para todos os nenos galegos, con independencia do seu lugar de residencia, tendo en conta criterios pedagóxicos, demográficos, xeográficos e de xestión responsable dos recursos. Estáse no bo camiño, aínda que non temos que ser triunfalistas, como cando algún ilustrísimo califica de histórico ata o cambio dunha farola, e non pasa ren por recoñecer que cométense erros e hai marxe de mellora, como en toda a actividade humana. Cometeríase un erro no asunto que outra vez vostedes deciden traer a este pleno.
O normal é que as administracións dótense de regulacións, de normas que guíen as súas actuacións, ou dito de outra forma, que aínda sigamos no Concello de Lugo e na Deputación sen normativas de uso das instalacións deportivas públicas é anormal. Pero en troques, dentro da normalidade, a Consellería de Educación ten unhas normas. Normas que establecen, por exemplo, o número mínimo de alumnos que ten que ter unha asignatura. Norma esta na que, por certo, establecese unha clara discriminación entre o ensino público rural e o da cidade, a prol do rural. Xa dixemos fai pouco tempo que fan falla 10 alumnos na ESO e BAC na cidade para que se autorice un curso e soamente 5 para que se autorice no rural. Tamén na FP existe dita discriminación a prol dos centros rurais, pois perante a dúcia de alumnos mínima exixida na cidade, no rural admítense grupos con 8 alumnos. E aínda por riba, admítense excepcións e autorízanse grupos por baixo dises números. De feito, no Instituto de Becerrea solicitáronse este curso 21 grupos con un número inferior a 5 alumnos e a Administración Territorial autorizou 18 dises grupos cun número inferior a 5 alumnos. Non creo axeitado extrapolar esta estadística ao sistema educativo galego en xeral, pero sí que é certo que no que respecta a Becerrea, a excepción do número de alumnos mínimo para autorizar un grupo é a norma. E saben por que non se autorizan os grupos de francés? Claro que o saben. Por iso manipulan a cifra. Porque non é que non exista demanda de alo menos 5 alumnos desa asignatura. É que non existía demanda desa asignatura de 5 alumnos en todo o centro. En concreto, solicitaron esa asignatura 2 alumnos da ESO. Un alumno de primeiro de BAC e un alumno de segundo de BAC. Non 4 alumnos do mesmo curso, señora Porto. A demanda do alumnado ten que justificar a impartición da materia. E no Instituto de Becerrea, o alumnado non demanda a asignatura de francés. Velaí están os datos. Datos que matan o seu relato. O ensino público galego atópase con boa saúde e atópase en boas mans. E vostedes teñen que asumir que o seu traballo non é xerar confrontación coa Xunta e manipular a opinión pública, senón traballar a prol dos lucenses. Cousa que dificilmente poderán vostedes empezar a facer se antes non aparcan vostedes o seu rexeitamento a colaborar lealmente coa Xunta en beneficio de todos os galegos. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Por o grupo do BNG ten a palabra doña Maite Ferreiro. Grazas, presidente. Bo día. A verdade é que necesito un par de minutos para asimilar todo o que acabamos de escoitar aquí, porque, sí, eu creo que o único certo que dixo o señor Poi é que é a segunda vez que traemos unha moción relacionada con esta cuestión. Efectivamente, xa presentamos desde o Grupo Provincial do BNG no pleno do 30 de novembro e daquela dixemos que traíamos aquí unha proposta que nos fixeran chegar á comunidade educativa do Colexio de Becerrea, do Instituto de Becerrea, tanto profesorado, familias como o alumnado. Efectivamente, daquela xa o señor Poi nos tratou, e así yo dixo mesmo a persoas representantes da comunidade educativa que estaban presentes no pleno, que estaban manipulados e engañados polo BNG. Agora faltoulle dicir, bueno, seguramente o dirá despois, que siguen manipulados, engañados non só polo BNG, senón tamén polo Grupo Socialista. É curioso que diga, ademais, eso aquí cando hai presentes alcaldes na bancada popular que seguramente a súa veciñanza está sendo afectada por esta situación que están atravesando a comunidade educativa do Instituto de Becerrea, que levan desde o día 26 de outubro movilizándose todos os martes cada 15 días para reclamar algo que a Xunta de Galiza non accede nin a sentarse a valoralo. Traíamos aquí, e xa se falou tamén, do que afecta realmente é a discriminación que sufre o alumnado, os nenos e as nenas, os mozos e as mozas da comarca afectada, porque non só é esa comarca, senón hai unha área de influencia de concellos que tamén se ven afectados por esa desigualdade, como é as das propias comarcas, Becerrea, Nogais, Cervantes, pero tamén Baralla, Navia, Pedrafita e Castroverde. Porque ese alumnado, esas familias, se tuveran unha oferta educativa axeitada, pois preferirían ir a chegarse ao Instituto de Becerrea, incluso ir a vivir ás comarcas máis cercas, aos concellos máis cercas, antes de, a mellor, ter que desplazarse
a Lugo precisamente porque a vivenda ou o sitio onde as nenas e os nenos teñen que dormir e comer, pois seguramente para a súa economía é un agravio a maiores. Daquel momento falábamos da sorpresa da supresión de algunhas materias que ata agora se impartían con menos de 5 alumnas e alumnos, efectivamente. Naquel momento a norma xa existía, pero non a cumprían, non a exixían. Principalmente provocou a desaparición da materia de francés, curiosamente, tendo unha profesora cunha plaza fixa que agora a Xunta de Galiza están obrigando a facer gardas e non poder facer o seu traballo que foi para o que estuvo contratada estes anos, que é dar a materia de francés. É curioso tamén que ese modelo educativo do que falaba aquí o señor Poi, que está deseñado efectivamente para un colexio donde a matrícula é excesiva, pero non ten nada que ver, nin se adapta aos centros educativos do baixo número de alumnado, porque, efectivamente, as nenas e os nenos non son números, son o futuro do noso país. E tamén é certo que as familias que deciden vivir no rural non deben ser cidadáns de segunda, porque tamén pagan os seus impostos para poder ter servizos de calidade. Servizos para o rural, para evitar ese despoboamento, que moitas veces é un motivo de discurso partidista, pero realmente as políticas da Xunta de Galicia o que están facendo é deixar fuxir, deixar marchar, porque a xente ten dereito a vivir mellor e a ter uns servicios dignos. O que están a facer coas políticas educativas non é suprimir unha materia, senón tamén eliminar oportunidades e afondar a desigualdade que provoca o despoboamento continuado no rural. Tampouco nese instituto se impartirán no futuro clases con menos de 5 alumnos, e xa o mencionou aquí a compañeira Pili Porto, nas materias troncais da opción de bacharelato, como pode ser xeografía, economía e física, terceiro e cuarto da ESO, e tamén de BAC. Porque isto, como lle chama vostede, señor Poi, que teñen dereito á educación todos os galegos e as galegas? Pois eu chamaríalle discriminación polo feito de vivir no rural, polo feito de vivir na montaña. Non sei se vostede se ofreceu daquele momento a ir falar ca comunidade educativa, non o sei, igual na segunda interpelación non nos pode explicar, e diga aquí se eles lle transmitiron que esta moción e tamén a presentada no mes de novembro é ou non é o que eles levan desde o 26 de outubro reclamando a Xunta de Galiza. Moitas grazas. Gracias, doña Maite. Señora Porto, segundo turno. Ben, señor Poi, a verdade é que fixo vostede unha lectura brillante, pero mire, demagoxia, cero, ninguna. Realidade. A realidade é que os nenos deste centro educativo non teñen as mesmas opcións que os nenos de outros centros educativos. E mentiras, ninguna, tampouco, porque o único que trouxemos aquí son realidades que expresaron en repetidas ocasións dende a Plataforma de Defensa do Ensino Público do IES de BCRA. E non hai ninguna mentira en todo isto. O único que hai é unha triste realidade na que a Xunta de Galicia decide, por primeira vez este ano, empezar a implementar unhas medidas que ata o de agora nunca se utilizaran. A vostedes, cando lles interesa, xuntan alumnos, e cando non lles interesa, divídenos. E di vostede frases que a verdade é que son para enmarcarlle, porque todo o alumnado de Galicia está escolarizado. Só faltaría. Só faltaría. Outra cuestión é en que condicións está escolarizado todo o alumnado de Galicia e se todos os alumnos de Galicia do ensino público, xa non nos metemos noutras cuestións, parten da mesma liña cando empezan a súa carreira formativa. Iso é o que hai que analizar e o que hai que pensar, sobre todo vostedes, que son os que se preocupan e se inflan tanto presumindo do seu mandato brillante en favor do rural e que tanto lle afecta a esta provincia. Pero claro, supoño que vostede máis eu non podemos razonar nos mesmos termos cando vostedes tratan de rentabilizar os servicios públicos como a sanidade ou a educación en termos economicistas. A diferencia
está ben clara entre uns e outros. Vostedes tamén teñen unha capacidade lectora que me deixa abraiada, porque vimos de debatir no punto anterior sobre un punto que non é menor, sobre un asunto que non é menor para esta provincia, que son os servicios de atención a maiores, e vostedes, con esa capacidade lectora brillante que teñen, atenden os informes e din que son relevantes ou non según lles convén. É dicir, que se é para falar de residencias, os informes non lles valen. Pero se é para falar de capacidade lectora, entonces sí. O señor Poi di que os informes son válidos. Mire, señor Poi, eu creo que deberían de tomarse máis en serio as reivindicacións que se fan, porque o do ensino non é unha novidade nesta provincia. E vostedes, que din que coñecen o rural tan ben como a nós, a veces incluso me atrevería a decir de que presumen de que o coñecen mellor, deberían de ser realistas coa situación. E nós o único que pretendemos aquí é que se consoliden uns servicios de calidade no medio rural, nese rural que vostedes tanto se inflan en defender, e que haxa igualdade de oportunidades para todos os alumnos e alumnas. E a triste realidade é que a norma existente en Galicia, que eu non lle nego, que non recoñece o rural, o que lle digo é que non o recoñece de forma suficiente, debe de ser modificada. E xa sabemos que este curso non se chega a tempo, pero tomen nota vostede, trasládeno a onde teñen que trasladalo e que iniciemos o curso que ven con mellor pé que este, si pode ser. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Segundo turno, señor Poi. Gracias, señor presidente. Rápidamente, escoitar a portavoz do Bloque, que tamén é concelleira no meu concello, en Lugo, falar de que a xente escapa dos concellos rurais para irse a vivir porque, bueno, a xente dos concellos rurais tamén paga impostos e teñen dereitos aos mesmos servizos e bla, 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 contrasta vivamente co feito de que a capital da provincia é a única de España que perde poboación e esta poboación escapa cara aos concellos limítrofes, que, por certo, teñen alcaldes do Partido Popular como en Outeiro de Rei, en Friol ou no Corpo. Por exemplo, en Outeiro de Rei, como hai moito neno, amplíase o colexio. Habería que preguntarse se a falta de saneamento público e outras cousas, outras carencias tamén nas parroquias rurais de Lugo, que é responsabilidade súa, ten algo que ver. Señora Porto, solicitáronse xa 21 excepcións ao número de alumnos nas asignaturas no Instituto de Becerrea e autorizáronse 18. Iso é o dato. A súa manipulación consiste en dicir que van pechar o Instituto de Becerrea. É a verdade, claro, que despois me diga que non fan demagoxe con este tema. Como que non fan demagoxe con este tema? Mire, non fan outra cousa, nin con sanidade, nin con educación. Pero o debate de educación, ademais, é que é moi curioso, porque sempre fan o mesmo. O mesmo debate contra o ensino privado que levan os seus fillos a colexios privados, mentre os demais levamos a colexios públicos, ou mesmo falan de despobamento do rural, mentre os seus alcaldes deciden irse a vivir a Foz. En canto ao tema da... Bueno, o problema que existe en Becerrea, e dígollo con sinceridade, porque eu Becerrea coñezo ainda ben. O problema que existe en Becerrea probablemente teña máis que ver ca cor política socialista do alcalde de Becerrea que con que a Xunta non invista no ensino co mesmo criterio que sempre. Ao menos, a Xunta non inviste no ensino co mesmo criterio sectario e partidista co que firman vostedes convenios con alcaldes, senón que amplía colexios en concellos onde medra o número de alumnos e ten que tomar medidas como a esta que vostedes negan hoxe, pero que aplicaron con moita ansia no bipartito, facendo recortes moito máis graves, e senón podemos falar de certas cousas que beneficiaron, teóricamente, ao Concello de Castroverde. En concellos como a Becerrea, un alcalde socialista non foi quen de aproveitar as vantaxes que supoña para o seu concello o ser cabeceira de comarca, sede de partido judicial, ter instituto, centro de FP, núcleo de comunicación. Non culpen a Feijóo da mala xestión dos alcaldes socialistas, señora Porto. E, dende logo, tenten vostedes deixar de facer demagoxia. Traten vostedes de facer unha diferencia entre o xeito socialista de facer política e o comportamento habitual dos ultras que sufrimos nesta institución. Gracias. Gracias, señor Poi. Señora Ferreiro, segundo turno. Eu creo que o señor Poi ten unha confusión mental momentánea. Pensa que está no Concello, pero non. Señor Poi, estamos na Diputación. Eu aquí son vicepresidenta da Diputación e vostede é diputado provincial. Se quere, no Concello debatimos ali o que vostede queira debatir do Concello de Lugo, da vivenda, da falta de persoas, do menguada dos habitantes. Que casualidade, olles, que Lugo mengue, sí, efectivamente,
de habitantes, porque os mozos e as mozas migran, porque a Xunta de Galicia non está facendo nada por manter posto de traballo, ao contrario, estamos pechando empresas en moitas comarcas, e tamén vai polo camiño de desmantelar o rural. Despois falaremos da defensa das granxas, esas multigranxas, multiproductoras, falaremos tamén dos produtos ecolóxicos, deses labregos e labregas que se ven defendendo a agricultura intensiva nos concellos da montaña, que son precisamente os que manteñen a poboación ali, pero vostedes, cando me refiero a vostedes, refiérome á Xunta de Galiza, que, por certo, non sei se sabe, é o que ten a competencia en educación, é o que ten a competencia de que todo o alumnado de todos os nenos e as nenas galegas teñan dereito a unha educación igualitaria e de calidade, independentemente de onde vivan. Eu xa sei que a usted gustalle moito falar de deporte, gustalle moito falar de concellos que non teñen competencia en educación, está ben, e gustalle moito chamarnos ultras, cousa que eu, pois mire, casi vindo de vostede, casi lle agradezco que me chame a min ultras e vostede é moderado. Ben, para rematar, insisto, vostede terá que explicar de novo, porque ainda non o explicou, porque esa comunidade educativa da BCRA leva movilizándose meses para reivindicar eses postos, esas materias que os nenos e as nenas das comarcas da montaña non van a poder estudiar no seu instituto de referencia, van a ter que marcharse. Efectivamente, hai moitos concellos do entorno de Lugo que efectivamente medran en poboación. Será porque ali hai o Partido Popular e os alcaldes deses concellos están creando multitud de postos de traballo para que a xente se vai a vivir ali. Ou igual é porque realmente son unhas vivendas diferentes das que pode ofertar noutros concellos, pero realmente pregúntose vostede onde teñen os postos de traballo esas persoas que se van a vivir aos concellos do entorno. En definitiva, imos apoiar como non esta moción, imos a mostrar o noso apoio, como sempre, á comunidade educativa e, insisto, vai a ustedes ali a explicarlle que están sendo manipulados e vai a explicarlles o que vai facer a Xunta para o próximo curso se non dan resolto a situación esta vez. Gracias, doña Maite. Doña Pilar, turno de peche. Agardo, señor Poi, que non quixera decir o que dixo. Agardo que non quixera decir o que dixo cando dixo que o fracaso ou pola súa contra o éxito dun centro educativo dependa da cor política dun alcalde, porque sería sangrante que a Xunta de Galicia traballe en educación tendo en conta a cor política dun alcalde. O que tamén lle quero dicir que o meu excompañeiro, Manolo Martínez, que foi voceiro nesta institución durante moitos anos, sempre defendeu o ensino público. E máis alá desto, señor Poi, mire, se a farola é histórica, o cambio da farola tamén é histórico. Levan vostedes casi 13 anos ao fronte da Xunta de Galicia. Polo tanto, os problemas dos galegos e galegas son os problemas que ven xerando o Goberno da Xunta de Galicia, que, por certo, predica o que non practica. Gracias. Gracias, doña Pilar. Rematado o debate desta moción, sometemos a votación. Así que votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG sobre a non derogación da reforma laboral. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, había, a verdade, que depositada moitas ilusións por parte da clase obreira na posible derogación da tan dañina para
para a clase obreira reforma laboral do Partido Popular, pero certo é que o Real Decreto de Lei aprobado polo Consello de Ministros o 28 de decembro do 2021 introduce moi pouquiñas mudanzas no que toca os elementos máis lesivos da reforma laboral do Partido Popular do ano 2012. Non muda elementos tan importantes como a facilidade para o despedimento, o abaratamento do despedimento, a eliminación da autorización administrativa previa para os despedimentos colectivos, ou seña, os ERES, a prevalencia dos convenios estatais sobre os provinciais ou galegos, a prevalencia dos convenios de empresa que poden empeorar os do sector, excepto nos salarios, a eliminación dos salarios de tramitación nos despedimentos improcedentes, a posibilidade de que empresas se descolguen do convenio e incumpran o nel establecido, a facultade das empresas para modificar as condicións de traballo e a mobilidade xeográfica colectiva. Antes podería ser suspendida durante 6 meses por autoridade laboral, agora fica igual. A distribución irregular da xornada até un 10%. Si muda os tipos de contratos, a recuperación da ultraactividade dos convenios e a prevalencia dos convenios do sector, pero só en relación aos salarios. Fica, polo tanto, un despedimento fácil e barato. A reforma do 2012 do Partido Popular facilitaron aos empresarios poder despedir. E isto, con esta non reforma, non se toca. A reforma do PP baixou as indemnizacións no caso do despedimento improcedente de 45 a 33 e o límite de 42 a 24 mensualidades. E isto mantense. Falábamos de que non cambia que non seña necesaria autorización administrativa previa da autoridade laboral para executar un ERE. Bueno, isto ten unha importancia capital. Por exemplo, hai casos no noso país como Poligal en Narón, Siemens Gamesa en Somozas ou, o que máis tristemente nos toca de cerca, Vestas de Viveiro, que só fecharon a factoría para ir a producir ao estranxeiro e se houbera limitación de autorización administrativa, este ERE non se podía ter levado a cabo, cando menos desa forma. E tamén isto fortalece a capacidade de negociación aos traballadores. Como afecta a prevalencia dos convenios de empresa aos do sector? Pois, coa nova norma non poden empeorar os salarios, pero si poden empeorar todo o resto de condicións laborais, cuestións como horarios, carga de traballo, distribucións do tempo de traballo ou medidas para favorecer a conciliación entre a vida familiar e persoal, entre outras. Por lo tanto, aquí mantemos esta parte lesiva da reforma laboral do Partido Popular. Tamén que prevalezan os convenios estatais sobre os convenios galegos ou provinciais dificulta moito a presión e a capacidade de negociación que poden facer os traballadores, afastando o núcleo de decisión da propia fábrica ou do centro de traballo, polo tanto quedan mermadas as capacidades dos traballadores de facer presión e negociar unhos convenios dignos. Polo tanto, nos creemos que hai que reverter as facilidades para o despedimento, recuperar a indemnización de 45 días e o límite de 42 mensualidades no caso dos despedimentos improcedentes, garantir que as modalidades de contratación sirvan para unha verdadeira erradicación da temporalidade e a precariedade, evitando que os novos contratos aprobados, aínda que con outro nome, manteñan os abusos actuais. Recuperar a autorización administrativa previa por parte da autoridade laboral para os despedimentos colectivos, recuperación dos salarios de tramitación nos despedimentos improcedentes, a prevalencia dos convenios de sector que nunca poderán ser empeorados polos de empresa, a prevalencia dos convenios provinciais ou galegos sobre os estatais que nunca poderán impedir ou empeorar estes, eliminar a posibilidade dos descolgues dos convenios por parte das empresas, restaurar as limitacións empresariais para a mobilidade xeográfica e colectiva, recuperar a necesidade de acordo para a regulación da xornada. En definitiva, o que pedimos é a derogación íntegra da reforma laboral do Partido Popular de 2012. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén.
Ben, para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Sí, moitas grazas. Boas tardes de novo, pois, dende a cordialidade. Penso que esta moción, evidentemente, é máis unha emenda á totalidade da propia reforma laboral que unha moción en sí mesma, non? E vou lembrar pois, que precisamente esta reforma laboral que ora está posta arriba da mesa é unha proposta froito dun pacto entre o goberno, entre a patronal e os sindicatos e, polo tanto, de todos os axentes sociais implicados. Non? Eu creo que é un acordo fresco, un acordo do pleno século XXI, un acordo de país que está por riba das ideoloxías e que pon freno á drástica contrarreforma que no ano 2012 levou a cabo Mariano Rajoy. Sinceramente, pois, penso que o mellor esta moción ten máis que ver con algunha certa postura política en Madrid que realmente co fondo da cuestión, pero evidentemente pois, faltaría máis a legitimidade a que é desta proposta nestes momentos, pero penso que isto vai máis para o Partido Popular, non? Ten que saber que batallas escolle, e despois explicarei por qué, contra quen, e cando as plantexa, sobre todo porque estamos a falar de algo moi relevante, dun acordo produto dun consenso mayoritario entre todos os axentes implicados. E penso que ainda é máis importante saber con quen se está se escoitamos o señor Casado e a súa acérrima defensa da reforma laboral que no ano 2012 aprobou sen consenso, repito, sen consenso, o señor Rajoy e, polo tanto, o Partido Popular e cuyas consecuencias ainda estamos sufrindo a día de hoxe. Unha reforma durísima en plena crise financeira que precarizou e devaluou os salarios e quebrou esos consensos sociais, agrandando esa fenda de exclusión social. Por certo, resulta moi curioso tamén que fronde esta reforma negociada por consenso que decía que propón o goberno progresista na actualidade, o PP non se lembre de que a súa reforma do ano 2012 sigo adiante sin ningún tipo de acordo. Foi a machete, a machete. Ou que tamén o PP minta descaradamente cando dice que medra o paro, e falo con datos outra vez, porque se nos imos as cifras que coñecemos a comezos de mes, cifras oficiais, que nos din que España bateu no ano 2021 o récord de creación de emprego, a pesares da pandemia, con 776.478 novos empregos, en porcentaxe o paro baixou un 20% e a ocupación medrou un 4,08%, sumando 822.000 ocupados máis dende o mes de maio. E se quere tamén falamos de Lugo, e falolle de evidencias. No ano 2018 había 16.613 persoas en situación de desemprego, pero a día de hoxe a cifra baixou a 14.546. Se temos en conta nada ou pouco que fai a Xunta polo emprego ou por as súas políticas de emprego, por as súas políticas industriais que indirectamente son as xeradoras de emprego, parece que algo terá que ver o goberno, e sobre todo con esa aposta clara por o emprego, por derrotar esa durísima contrarreforma laboral que executou Mariano Rajoy, e o mesmo incluso a Deputación ou os concellos desta provincia. Non? E o PP tamén esquece, ou finxe esquecer, que esa reforma laboral tamén é froito dun requisito mandado dende a Unión Europea, non? Preocupada, pois, como ten que ser, pode ser de outra maneira, por o elevado desemprego que hai en España, por a súa precariedade, por a súa temporalidade, e, sobre todo, que para o señor, supoño que para o señor Casado, pois, o Partido Popular, as autoridades comunitarias tamén son perigosas ou uns enemigos da economía. O que lle pasa ao señor Casado, que se tratou tanto de demonizar os socialcomunistas como que ven o diaño, que ven tal, é que os socialcomunistas, pois, son, fíxense o que vou a decir, chegan a acordos incluso ca Igrexa. E o señor Casado pois se queda exclusivamente a parte de calquer tipo de negociación. Ao final está completamente perdido, non? Non é capaz de quedarse solo, como é sempre, adiántano por a esquerda, por a dereita, e o home, pois, ves un pouco apretado. Entón, tense que opoñer, entendo que vostedes se opoñerán tamén, bueno, supoño que por razóns tangencialmente opostas as do Bloque Nacionalista Galego, pero, bueno, que se opoñerán, non? E o PP tamén, pois, di que esa reforma, eu oín moitas veces, do ano 2012, pois, permite crear 3 millóns de empregos. Non é certo. O que firmaron foron 3 millóns de contratos precarios, de
300 ou 400 contratos dun día e medio de duración, que é o que lle gusta ao señor Feijóo presumir, e do que ao final tanto se queixan, de un día e medio de duración, como pasa nos Sergas, e logo queixanse vostedes de que os profesionais non queran traballar en Galicia. Pero como van querer traballar en Galicia se están a asinar contratos laborais como máximo de 1 ou 2 días? Polo tanto, indo a chicha desta moción, e sobre todo desta reforma laboral, nós defendemos esta reforma laboral porque reduce a temporalidade, a precariedade, crea emprego de calidade, fomenta os contratos indefinidos e pon freo claramente aos despedimentos. Estes son algúns dos aspectos máis destacados desta reforma que nós defendemos e que a que estamos a invitar o resto de partidos a que se sumen. Nesta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Por o Grupo Popular ten a primeira intervención don Agustín Bamonde. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores deputados. Pois ben, aínda que o tema do que falamos é un tema trascendente, a reforma laboral, señor Castro, a verdade é que o debate que vostede plantexa a nosoutros nin nos vai nin nos ven. Por moito que o señor Rivera intente rebotala contra o Partido Popular, esta é unha moción que a nosoutros non nos ocupa, aínda que sí nos preocupa. Miren, non vai con nós porque vostede o que plantexa aquí é unha trampa seducea. Vostede non está falando de un debate sobre a realidade presente. A realidade presente é un proxecto de reforma laboral aprobado polo Goberno que está pendiente de convalidación no Congreso dos Deputados. Pero vostede non plantexa un debate sobre esa proposta do Goberno. O que plantexa é, en pasado, un debate de como tería que haber sido a proposta do Goberno para satisfacer as demandas dos seus aliados. Lóxicamente, é un debate que o terá que facer cos seus compañeiros de bancada. Por eso, non nos ocupa. Non nos ocupa, señor Castro, porque o plantexamento que vostede fai o fai en base a premisas que a resposta ás mesmas quen llas teñen que dar son os seus compañeiros de bancada. Eu, tomando os versos do poeta, poderíalle dicer aquelo. E a mí me lo preguntas, señor Castro, que lle teño que dicir eu sobre se o Goberno derrogou ou non derrogou a reforma do Partido Popular, que lle conteste o señor Rivera. Que me pregunta a mí, señor Castro, sobre se atendeu o Goberno as demandas dos aliados do propio Goberno, dos aliados que o apoian? Terálle que preguntar ao Partido Socialista. Eu non lle podo responder porque non estuve nesas negociacións. Que me pregunta a min, que lle pregunto ao Partido Popular, sobre se incumpreu o Goberno as promesas electorais sobre a reforma laboral do Partido Popular? Por eso, señor Rivera, tome nota debidamente. O que está plantexando o Bloque Nacionalista na súa moción é unha cousa moi clara. Está plantexando un axuste de contas co Goberno por non haber atendido as demandas das outras forzas políticas que o apoian. O que está plantexando é nin máis nin menos que unha chamada aos aliados do Goberno para que non apoien a reforma laboral aprobada polo propio Goberno. Por eso, o que temos aquí non é outra cousa máis que unha discusión de patio de vecindade, na que nosoutros non vamos a entrar. É unha disputa entre vostedes e, como comprenderá, a enemigos que se pelexan, pois sillón de plata para observalos e contemplalos. Pero sí que nos preocupa, señor Castro, o plantexamento que vostede pon en riba da mesa polas consecuencias imprevisibles que puidera ter para a gobernanza da nación. En realidade, o que vostede acaba de poñer aquí, sumado ao que estamos vendo, ven a dar a razón a quenes califican o goberno progresista de esquerdas de goberno Frankenstein, baseado máis no principio de que cada un vai ao seu, menos eu que vou ao meu, que no principio da pluralidade ideolóxica. Mire, fai un ano o goberno vendía triunfalmente o acordo para a reforma laboral acadado cos sindicatos e acadado cos empresarios, coa representación dos empresarios. Nós non estamos de acordo, xa lle explicarei despois por qué,
con esa reforma que plantexa o Goberno, pero moitas voces se alzaron en defensa da mesma, singularmente desde o ámbito da esquerda, en base a que era unha proposta correcta como froito do diálogo social en línea coas demandas chegadas de Europa. E que ocorre, señor Castro? Que cando chega o momento da verdade, cando hai que convalidar a validade desa reforma do goberno de PSOE e Unidas Podemos, que ocorre aquí? Ocorre que vostedes se descolgan falando de traición do goberno e dos sindicatos á clase traballadora. Ocorre que os nacionalistas se descolgan reclamando cada cual a súa cuota, seguramente para negociar despois de maneira axeitada. Ocorre que mesmamente os socios de goberno discrepan sobre cales son os apoios. Aí está a disputa en relación con Ciudadanos. É dicir, o que revela é que o goberno progresista de esquerdas é un auténtico patio de monopolio, que sería moi divertido se non fora polas gravísimas consecuencias que pode ter para o futuro deste país. Para o futuro deste país nun momento en que a saída da pandemia, da inflación, da crise enerxética, exixe un goberno serio, un goberno riguroso. O que estamos vendo é que estamos en mans de un goberno débil, sometido aos chantajes dos seus propios socios, lastrado polos intereses contrapostos dos grupos que o compoñen, incapaz de conciliar os intereses do Estado co nacionalismo e un goberno donde, para colmo, a deslealdade aflora de maneira vehemente. Si este é o goberno que nos vai a sacar da crise, que Dios nos colla confesados. Pero, señor Castro, insista vostede, se consiguen os aliados do goberno paralizar a reforma do Partido Socialista, pois, a lo millor, nos liberan de un goberno inútil e incapaz e abre a expectativa a un futuro mellor para este país. Gracias, señor Bamonde. Ben, don Efrén, segundo turno. Grazas. Ben, señor Bamonde, personalizaba a moción en vostede, entendendo como representante do Partido Popular, pero este é un foro político e era unha moción da postura do Bloque Nacionalista Galego e é certo que para nós é capital a defensa dos dereitos das e dos traballadores, polo tanto, para nós é algo que imos levar en todos os foros políticos onde temos representación, porque é unha das forzas que nos move defender os dereitos das traballadoras. Polo tanto, non sei por que decía que de patio, nós non estamos nese goberno, eu creo que é un tema suficientemente importante para que teña debate nos foros políticos. E falaba tamén da división esa, e que a vostedes sí que lles propuxo, xeneroulles debate dentro do seu partido, porque o señor Casado apurouse moito a salir en contra do acordo que tuveran, pero COE, FAES, financian as FAES e de repente as FAES sale dicindo que é un gran acordo. O mellor tamén se desvinculan do señor Aznar e das FAES, pero que nos teñen debate xa non con socios, sino dentro. Teñeno vostedes. Porque nesa ansia de non estar nin a favor do que defenden os seus, non sei, ese debate sí que teñen vostedes, eso sí que se debería preocupar, porque eu creo que a postura do señor Casado non defendendo este acordo é só electoralista, e iso sí que é un problema. Nós, o debate que temos, e a diferencia co Partido Socialista ou con Podemos, pois é un debate ideolóxico e de raíz, no que nós vamos estar na defensa dos dereitos dos traballadores. Falábamos aquí do diálogo social e dese gran acordo, e nós creemos que o gran acordo, e o señor Bamonde apuntaba por aí, tense que dar no Parlamento. Estes acordos que se falan con os sindicatos, que a COE non están elexidos, non son representantes que, de feito, a reforma que fixo o Partido Popular fíxose sin ningún tipo de acordo, polo tanto non é necesaria. E é moi difícil, con a postura que suele ter a COE, que se poda chegar a un acordo no que a COE este a favor e que defenda os dereitos dos traballadores, porque históricamente foron incompatibles esas dúas posturas. Polo tanto, nós o que chamamos o Partido Socialista a que nesa tramitación se mellore ese texto, porque é moi mellorable,
e que acepte enmendas que propoñera o noso grupo e outros que os que estamos cercanos neste tema, e ao final esa esperanza que falaba, que miraba a clase traballadora a esta derogación se cumpla, ou polo menos se cumpla en parte, porque aquí só poñemos freno á pérdida de dereitos, pero non recuperamos os dereitos perdidos. Moitas gracias, señor Castro. Don Pablo, segundo turno. Isto está collendo un cariz un pouco litúrxico. Recordoume o señor Bamonde a Poncio Pilatos con aquello de yo me lavo las manos. Claro, yo me lavo las manos e despois xa sabemos o que pasou, non? O que pasou que o Partido Popular deixa un regueiro de despidos, de contratos precarios, de inestabilidade no emprego e un panorama pois que ao que temos que facer fronte agora con esta reforma laboral. Discrepar enriquece o debate. Seguramente o feito de discrepar non teña que ser visto como algo negativo, todo o contrario. Creo que se fai dende un punto de óptica constructiva, nós temos unha idea clara de que esta reforma é boa e se algún goberno ten demostrado a súa capacidade negociadora de poder chegar a acordos con todo o arco parlamentario, salvo o Partido Popular, porque non quere, xa digo, que o señor Casado actúa conforme a pataletas, porque a verdad que, como xa claro, non ten con quen chegar a acordo, e, pois, a ver, póñome en contra desto, a ver se electoralmente me rinde. Pero, por certo, se me veo a cabeza unha cousa que outro día en Fitur me crucei con el e dixen, cando vexa alguén do Partido Popular, lle teño que dicir que non poñan demasiados ovos nesa cesta, porque moito futuro non lle vexo. Tuvo que ir a buscar o señor Rueda para dar o paseo, porque de Madrid non había ninguén. Por algo será. Entonces, esta reforma é boa. Reduce a temporalidade, reforza a creación de emprego, como xa lles dixen, emprego de calidade, ofrece seguridade xurídica ás empresas. Isto fai máis competitiva a nosa economía, evidentemente, dá máis garantías ás persoas. Reduce a precariedade que consolidaba e consolidou a contrarreforma do Partido Popular do ano 2012 e favorece, evidentemente, que se rompa esa senda de desemprego, esa dinámica de temporalidade e precariedade, como decía. En definitiva, incentiva a contratación indefinida e o emprego estable e búscase tamén poñer freo a través desta reforma laboral aos despedimentos, ao protexer, pois, evidentemente, o tecido productivo con medidas alternativas aos despidos como foi, que xa se puxeron en práctica na pandemia, dando os seus froitos como foron os ERTES. Para min é unha gran nova para a provincia esta reforma laboral, é unha reforma pensada nos lugueses e nas luguesas, nas necesidades reais dos seus veciños, que, porque apuntala un dos piares básicos deste estado do benestar, en tan só, España logrou un ano e medio recuperar niveis de afiliación á Seguridade Social previos á pandemia, co cal a senda iniciada con esta reforma laboral implica necesariamente que as cousas vayan a mellorar, que se poñan freno, todo é susceptible de ser mellorado, por iso a crítica a temos que aceptar, e con madurez, e non con pataletas infantís, como a que ten o señor Casado en relación con isto, como xa só lle falta dicir que o presidente da COE é socialista, pouco máis, lle falta dicir eso, xa non ten excusas as que agarrarse para non defender unha reforma laboral que no fondo sabe que é boa para España. Muchas gracias, señor Rivera. Don Agustín, segundo turno. Sí, moitas gracias, señor presidente. Vamos a ver, señor Castro, vaya por diante que nosotros defendemos a reforma que no seu momento fixo o Partido Popular, aínda que foi unha reforma dura, unha reforma difícil, a realidade e o transcurso do tempo demostraron que foi realista, que foi eficaz e que sirveu para sacar o país da grave crisis en que o deixou sumido outro goberno tamén de esquerda. E mire, señor Rivera, non se confunda vostede a quen apunta a moción do señor Castro, non é o Partido Popular a quen está apuntando a moción do señor Castro, é o Partido Socialista. Estálle pedindo explicacións claras. Modificou vostede ou non modificou? Vostede non, o Partido Socialista, a reforma do Partido Popular, explíquello ao señor Castro, escoitou aos aliados do seu goberno ou non os escoitou, explíquello, cumpliu as promesas electorales, explíquello a él. Fala vostede de liturxias, mire, eu polo menos lle recoñezo ao señor Castro unha cuestión.
comete algo que é tradicional no bloque, que é confundir a utopía coa realidade. Vostedes están moi acostumbrados ao dogma por encima da posibilidade, pero polo menos defende unhos principios no que cree. O problema é transformar a utopía en realidade. Eu só coñezo un caso de unha persona que transformou a utopía en realidade, que ten relación con ese Poncio Pilatos do que falaba vostede. Agora, aquí en España, hai outro personaxe que pretende facer o mismo. Folga decir que me estou referindo ao presidente do goberno, pero me parece que a realidade sí que vai a superar a súa utopía. E miren, con esta iniciativa, señor Castro, vostede pon de manifesto o que é algo tremendamente sabido, que é a debilidade extrema do goberno. Fala o señor Rivera do señor Casado. Vostede o que está conseguindo con esta iniciativa é que agora mesmo o foco da atención pública se poña non, lóxicamente, na postura do Partido Popular, sino que se poña nas gravísimas dificultades que teñen vostedes para aprobar esa reforma, que se poña no precio que van a pedir os nacionalistas por ese apoio. E, señor Rivera, seguramente o señor Castro trae esta moción como un berro para tratar de tapar a escasa representatividade que ten, o escaso valor que ten a representación do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados. Os nacionalistas vascos e nacionalistas cataláns que lles van arrancar o que queren van a poñer un precio bastante máis elevado. Gracias. Muchas gracias. Señor Bamonde. Señor Castro, un minuto, turno de peche. Grazas. Ben, pois eu para pechar, iba a ir por outros derroteiros, pero si señor Bamonde, vostede considera que a utopía é recuperar os dereitos perdidos por a reforma laboral do Partido Popular e si considera que a utopía é defender un traballo digno e salarios dignos para os xóvenes e que a aspiración dos nosos novos non sexa ser mileuristas, senón algo máis alá, pois aí o BNG ten que defender a utopía. Temos que defender a utopía. Pero o que é certo é que non queremos vivir nun mundo onde crean que ter dereitos laborais, que non te podan despedir sin dereitos, eso sea unha utopía. Nos creemos que eso é un Estado social e é o que imos defender. E, evidentemente, o BNG, vostede dice que está sempre no dogma e o que o BNG está sempre con a clase obreira galega. Moitas gracias. Muchas gracias, don Efrén. Sometemos, entonces, a votación a iniciativa do BNG. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 3, en contra 22, non hai abstencións, queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para exixir ao presidente do Goberno de España o cesamento inmediato do ministro de Consumo por os seus ataques á gandeiría e ao sector cárnico. Esta iniciativa vai nos expoñer a pleno da Corporación don Jesús Núñez. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes xa, señoras e señores diputados. Segundo o informe anual da industria alimentaria española no período 2021, publicado polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, a industria cárnica supón que é a terceira en canto ao número de empresas que integran con casi 4.000 e o 12% aproximadamente do total de empresas que conforman a industria alimentaria española. A este respecto, hai que indicar que, seguindo o referido informe publicado polo Goberno de España, o 67% destas empresas teñen menos de 10 traballadores e o 92,7% non acada os 50 traballadores. É dicir, esta industria está formada de xeito predominante por pequenas explotacións gandeiras de tipo familiar e con base territorial
que axudan a crear emprego e riqueza e, o que é máis importante, a fixar poboación no mundo rural. En 2020 achegou casi 9.000 millóns de euros en exportacións á balanza comercial de España, constituindo unha das principales aportacións e contribuindo tamén a disminuir o déficit comercial do noso país. Como no conxunto de España, en Galicia o sector cárnico desenvolve un papel clave no equilibrio territorial agrupando unha variada tipoloxía de produción. Na nosa comunidade hai máis de 61.000 explotacións de carne, superan os 400.000 toneladas de produción. En canto á industria cárnica, está composta por 192 empresas de transformación que dan emprego a casi 5.000 traballadores e que factura alrededor de 1.400 millóns de euros. No caso concreto do vacón de carne, que é o que nos ocupa, contamos con un total de casi 20.000 explotacións en Galicia, incluindo explotacións de cebo, explotacións de reproducción para carne e de reproducción mixta, que teñen unha media de 22 animales cada unha delas. O valor de produción da carne de bovino en Galicia ascende a 513 millóns de euros, o que representa o 14,1% do valor de produción final agraria da nosa comunidade. Desta produción, unha parte moi importante, como se dixo, está certificada coas indicacións xeográficas protegidas, carne de vacún de Galicia, o aveiro da IEXP terneira galega e vaca gallega e boi gallego. No ano 2020, entre ambas indicacións, certificaron case 100.000 canais, producindo 22.748 toneladas de carne por un valor económico estimado en máis de 126 millóns de euros. E representan un 55% de toda a carne española con indicativo de calidade. Por outra banda, lembremos que a sostenibilidade do sector bovino de Galicia está demostrada e as prácticas tradicionales dos nosos gandeiros son moi respetuosas co medio ambiente. Compre ter en conta que cada explotación ten base territorial asociada a ela. Este asunto é moi importante, sobre todo polo que contribuye á fixación de poboación e a manter limpios en produción todo o territorio galego. Neste caso concreto tamén de aproveitamento dos recursos dos propios gandeiros, compre sinalar que existe un estudo do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, amparada polo propio Ministerio de Ciencia e Innovación, que constata que o uso de purines para enriquecer a terra fronte á utilización de fertilizantes minerales non incrementa as emisións de gases con efecto invernadoiro, sempre que se utilice dentro dos límites que se establecen con a carga de nitróxeno. Como proba de que a industria cárnica española está firmemente comprometida na defensa do benestar animal, a Asociación Nacional de Industrias de Carne de España, a maioritaria no sector, autorizou a instalación de cámaras de vixiancia en matadoiros, pois co obxecto de supervisar o correcto cumprimento, que non haxa dúdas de que isto é así. Este acordo traduciuse nunha solicitude formal en outubro de 2019 á Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición para o desenvolvemento da legislación correspondente. Ademais, este sector cumpre con toda a regulación relativa ao benestar animal, a seguridade e a calidade alimentaria elaborada polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Fronte a estes datos, Alberto Garzón, ministro de Consumo do Reino de España, non dubidou en afirmar nunha entrevista concedida ao xornal británico The Guardian que España exportaba carne de mala calidad procedente de animales maltratados, o cual, aparte de ser rotundamente falso, o que nos demostra é a profunda ignorancia deste señor membro do Goberno de España. En todo caso, non é a primeira vez que Alberto Garzón ataca un dos eidos alimentarios máis importantes do noso país e desprestixia a un sector
que leva anos adaptándose aos novos estándares de calidad e sustentabilidade medioambiental, benestar animal e calidade alimentaria que dá traballo a miles de familias e que é unha ferramenta fundamental para loitar contra o despoboamento e o abandono da terra agraria e para prever incendios forestais. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias, señor Núñez. Ten ahora a palabra a doña Mónica Freire polo BNG. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. O seu compañero, señor Balado, falaba antes de rigor e de seriedade, non lles viña mal aplicarse o conto, sobre todo a hora de presentar mocións neste pleno. Porque o desta moción que presentan hoxe aquí parecenos como mínimo indecente, que collan un trozo dunha entrevista, que o descontextualicen, que o traduzcan mal adrede, con mala fe, e que crean unha polémica que non existe, é do máis sectario que podíamos esperar do Partido Popular. Eu, nesta primeira intervención, voulles a leer a transcripción literal da entrevista que fan referencia do 26 de decembro do ano 2021, publicada no xornal británico The Guardian. O xornalista Sam Jones pregunta, co tema da carne, como vas a lograr o apoio dos gandeiros e como vas a cambiar a mentalidade dos españois? A que o ministro, Alberto Garzón, responde, literalmente, sabíamos onde nos metíamos. O noso obxectivo é trasladar a evidencia científica no seu conxunto ás políticas públicas. Sabíamos, sen embargo, que nos enfrontábamos a unha grande oposición. O tabuleiro é complexo, porque gran parte da oposición ven das grandes empresas que fan uso da gandería industrial. Aquí hai unha gandería ecolóxicamente sostible e que ten moito peso en determinadas rexións de España, como pode ser Asturias, parte de Castela e León, incluso de Andalucía e Extremadura. Pero esta é sostible. A que non é en ningún momento sostible é a que chaman a das macrogranxas. Onte mesmo había unha reportaxe, creo que a orixe do estudo era Reino Unido, aínda que non estou seguro, que decía que as 20 grandes empresas multinacionais de gandería industrial emiten gases invernadoiro que son as 3/4 partes do CO2 que emite España. Pero claro, é que collen un pobo da España despoboada, meten 4.000 cabezas de gando alí, ou 5.000, ou 10.000, contaminan solos, contaminan a auga, e despois normalmente se exporta. É unha carne de peor calidade, é un maltrato animal, ademais o que se produce é un impacto ecolóxico descomunal e desproporcional. Esta é a transcripción rigorosa e correcta en palabras non miñas, senón do xornalista Sam Jones, autor da entrevista. Eu logo de escoitar isto non sei o que entenden vostedes que di o ministro, desde logo o que poñen na moción non. Eu claramente a conclusión que podo sacar é que o que di é que a carne da gandería extensiva, que é a explotación tipo galega, é de mellor calidade que a procedente da industrial. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias, doña Mónica. Para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Roberto Fernández. Bos días a todas e a todos. Concordamos perfectamente na importancia do sector cárnico e na importancia que a agricultura e a gandería teñen en Galicia, particularmente nesta provincia. E así o reiteramos todos os grupos que formamos parte deste pleno noutras mocións xa debatidas. A política é unha ferramenta capaz de analizar as realidades e proporcionar solucións dende as distintas administracións. E debe usarse para tal fin, tomar decisións cando toca gobernar e proporcionar alternativas, opinións e propostas cando toca estar na oposición. Neste momento é tal a situación de pouca altura política no Partido Popular a nivel nacional que se trata de centrar o foco de atención nunha declaración, nunha persoa, nun momento, descoñecendo totalmente a situación dun sector básico no rural. É unha tristeza que non se fale dos problemas que teñen os gandeiros, da realidade que están a vivir, da realidade que van ter dentro de 10 anos se non se reverte a situación actual, que se fale desas 4 liñas dunha entrevista, como se cambiando esas 4 liñas por outras 4 se solucionaran os problemas do sector. E sale tan barato facer ruído que dixo o PP en Génova que había que presentar mocións en toda España.
E aí está a solución do sector cárnico, esa é a solución dos problemas, esa é a proposta do Partido Popular. Non se acordan en Génova das responsabilidades políticas, legislativas, de xestión que teñen moitos membros do Partido Popular. Nin se acordan de adoptar medidas que eliminen os problemas dun sector fundamental. Olvido total dende as administracións competentes. Eu penso na Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, neste conselleiro das aldeas modelo, de pagar por desbrozar, de proxectos nulos, sen fondo, de investimentos que reflexan unha realidade imposible, dun ciclo perfecto de abandono do rural e incendios que procuran seguir impoñendo, de fondos en executar e que todos os anos se deben devolver, da incapacidade administrativa reiterada. Déixense de sacar de contexto as declaracións, de manipular información e dedíquense a traballar, a tomar decisións que beneficien o sector cárnico ali onde gobernan e a traer propostas aplicables ali onde non gobernan. Eu non vou entrar no sistema de descalificación personal porque a política, para min, depende dos feitos, das realidades, das decisións que se tomen para buscar alternativas que defendan os sectores. E comparto as declaracións do noso secretario xeral nas que se afirma que as verbas do ministro de Consumo son posiblemente desafortunadas. Pero tamén vexo unha realidade innegable, que é a manipulación desas declaracións. Para nada vexo que se identifiquen os sistemas productivos de Galicia coas macrogranxas. Claro que producimos calidade, claro que queremos sectores sostibles, claro que apoiamos as instalacións familiares, e así se está legislando. Este Goberno, no ano 2020, publicou o Real Decreto de Regulación do Sector Porcino. No ano 2021, publicou o Real Decreto de Ordenación das Granxas do Sector Avícola. Estáse tramitando actualmente o Real Decreto de Ordenación das Granxas do Sector Vacún. Eu creo que estaremos todos de acordo en que as 20.000 vacas leiteiras que pretendían instalarse nunha súa explotación en Noviercas non seguen para nada as liñas que defendemos. Esa sí que é unha verdadeira macrogranxa. Por tanto, é necesario regular, poñer un marco legislativo que regule o tamaño das explotacións. Ese é o traballo que están a desenvolver dentro do Goberno. Nos concordamos perfectamente na necesidade dunha realidade galega que atenda ás razas autóctonas, á produción ecolóxica, a aposta polas marcas propias, polas denominacións xeográficas. Por suposto que concordamos. E así o pedimos a quen ten as responsabilidades e competencias a nivel autonómico. Póñase as pilas, señor conselleiro. Preocúpese da regulación e ordenación do territorio. Céntrese en dotar o rural de máis servicios. Apoia as explotacións sostibles e potencia a transformación. Pero non imos ser cómplices dunha farsa. Os problemas do sector cárnico non se solucionan cambiando 4 liñas dunha entrevista que vostedes manipulan e sacan de contexto. Onde se solucionan é con exercicio de responsabilidade, con accións aplicables. Fan bastante máis dano ao sector cárnico a inacción e a prepotencia do conselleiro de Medio Rural que unhas declaracións que, por moito que queiran repetir, non representan a realidade galega. Defenden vostedes a cultura da ofensa, oféndense incluso por declaracións que non van dirixidas para nada ao sistema galego. As declaracións critican un modelo de explotación, non un sector en xeral, e eloxian expresamente o sector cárnico baseado na explotación extensiva, na sostible, na que coida e respeta o medio onde se desenvolve. É dicir, eloxiaba o noso sector cárnico, pero vostedes que tratan de crear problemas en vez de solucionalos fan fume e máis fume. É un erro seguir directrices de compañeiros seus de Madrid que non coñecen para nada a realidade galega. Esta moción non aporta nin soluciona nada. Esta moción é a máxima expresión da política nula. Traballo, lexislar, adaptar o que se lexisla á realidade e controlar as normas. Esa é a solución. Olvidarse de museos do rural e de propaganda barata. Eso compartímolo alcaldes e deputados que tamén somos gandeiros, estamos aquí representados en diferentes grupos neste pleno. Vostede mesmo advertía na moción que se debateu no anterior pleno. A quen temos que escoitar é as gandeiras e gandeiros, e non a alguén que se levanta un día inspirado en Madrid e ordena presentar mocións en toda España. Ese que ordena que veña a ver a realidade, que a pise, e despois que se preocupe de redactar a moción. Moitas gracias. Gracias, don Roberto. Señor Núñez, segundo turno. Moitas gracias. Mire, evidentemente temos que escoitar o sector, e o sector, entre outras cousas, falou o domingo pasado en Madrid. Antonte falou en Madrid, e creo que falou para que a xente o entenda. A usted podralle gustar ou non gustarlle a moción, o tono da entrevista,
Se lles parece ben, pois moi ben, perfecto. En todo caso, nin hai manipulación das palabras. Un señor ministro dun Estado soberano dixo o que dixo, desprestixiando parte de unha industria tan importante e fundamental para o campo español e, sobre todo, para o campo galego en particular, que é algo inadmisible. Isto é que non sucede en ninguna parte. Que un ministro, que, por certo, tiña que estar ocupándose de outros problemas moitísimo máis importantes para os consumidores que o do sector cárnico, que é o que menos lle interesa a él, en vez de arranxar o tema da luz, en vez de arranxar outra serie de problemas gravísimos en este momento para o cidadán, pois permítese dar unha entrevista na que desprestixa, aínda que todos podamos estar de acordo en que as macrogranxas non forman parte da estrutura agraria galega, pero é un desprestixio en xeral para toda a industria cárnica española, lles guste ou non lles guste. En Galicia non hai ningunha explotación de gando vacún que se pode considerar como macrogranxa. Isto segundo os estudios do Goberno de España, que fala de macrogranxas a partir de 850 cabezas de gando. En Galicia non existe ninguna en estas condicións. Mais ben o que existe son pequenos gandeiros que axudan a contribuir a manter a paisaxe e, sobre todo, a manter a actividade económica nos concellos, como é o caso do meu, máis pequenos, onde máis necesitados estamos precisamente de xente que fixe población e que manteña o hábitat. Fai un momento falábamos dunha moción, pero é que referida ao Instituto de Becerrea, pero si é que dentro dunhos anos de seguir así, con a pérdida que temos de poboación e a pérdida de actividade, non vamos a ter necesidade xa de tratar estas mocións, porque non vai a quedar xente a quen poder atender. Entonces, o tema é gravísimo por sí mismo. Que as declaracións é anecdótica. Bueno, pois podemos estar de acordo en que se saca un pouco rédito de unhas manifestacións, pero de unhas manifestacións completamente desafortunadas, e volvo a repetir, por un membro do equipo directivo de unha nación soberana, o cual en calquer país estaría cesado ao día seguinte, se non houbera pedido declaracións con antelación. Nin as pediu, nin as dá. E cada vez que dá unha explicación, o que fai é enfangar máis e poñer as cousas ainda peor. A Galicia non a citou en ningunha das súas intervencións. A ningunha. Librou outras comunidades, pero non a Galicia, por certo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Doña Mónica, segundo turno. O debate real non é o que vostedes queren inventar sobre unhas palabras que manipulan ao seu antoxo, que non existen. O ministro non ataca en ningún momento o sistema productivo cárnico galego, non o fai. Todo o contrario, defende a maior calidade das carnes das explotacións extensivas fronte ás explotacións industriais extensivas, que, por outro lado, cae de caixón, todos o sabemos. O debate real que deberíamos ter aquí neste pleno é se o Partido Popular apoia ou non as macrogranxas e o que isto supón social e medioambientalmente falando, porque isto é o que semella polas declaracións de membros do seu partido a nivel de Estado. E se é así, se o Partido Popular apoia ese modelo de macrogranxas, ese modelo productivo, poden levar, un consello que lles dou, esta moción aos concellos da Baixa Limia, a ver que lles parece aos veciños e as veciñas que levan ali anos soportando o desleixo da Xunta de Galicia para que os problemas creados pola inxente concentración de gando en torno a un valse das Conchas, que non están xerados precisamente por pequenas e medianas explotacións. Lembrolles tamén que o Tribunal da Unión Europea acaba de condear a Galiza por esta cuestión e a declarar esta rexión como zona vulnerable por nitratos. Para rematar, dous humildes consellos. O primeiro é que melloren o seu nivel de inglés para non perderse nas traducións. E outro consello, que se realmente lles preocupa a situación dos gandeiros e das gandeiras deste país, que desde logo lles debera preocupar, porque están a vivir unha situación moi complicada, o primeiro que deben facer, ali onde gobernan, con competencias en agricultura e en gandería, é dicir, na Xunta de Galicia, é establecer mecanismos de diferenciación da carne de calidade procedentes destas pequenas e medianas explotacións, deberían crear índices oficiais de custes de produción para que os gandeiros non vendan a prezos por debaixo do que lles custa producir
e deberían convocar unha mesa de negociación onde estean todas as partes da cadea alimentaria. Moitas grazas. Gracias, doña Mónica. Don Roberto, segundo turno. Si en Galicia non existen macrogranxas, señor Núñez, explíqueme a finalidade desta moción que vostedes traen á Deputación de Lugo. Crean unha polémica ficticia. Entendo que a finalidade será recabar algún voto en Castela e León, se é que ten efectos. O noso grupo non vai apoiar esta moción, argumentei con anterioridade, xa que non imos ser cómplices dun invento propagandístico, irreal e que non representa para nada a realidade do sector cárnico galego. O Goberno de España neste primeiro trimestre de 2022 presentará un plan de control para que as comunidades autónomas, no marco do Real Decreto do Goberno aprobado no ano 2020, verifiquen os requisitos ao amparo dos cales autorizaron a instalación das granxas. Por tanto, estánse sentando as bases para crear unha rede de ganderías sostibles a longo plazo. E a produción de alimentos, como país membro da Unión Europea, está suxeita xa a máximos requisitos en materia de benestar animal, sostibilidade medioambiental, hixiene e seguridade alimentaria. As autoridades competentes, o Estado e as comunidades autónomas están obrigadas a garantizar que os produtos que se poñan no mercado, ben sexa interno ou de exportación, cumpran con estes requisitos. No caso que nos afecta na nosa provincia, é evidente o cumprimento das normas mencionadas e, se por algo temos que ser representados, é pola calidade e polo cuidado medioambiental na produción cárnica. E para que esta situación sexa posible e o sector cárnico provincial teña mellores condicións de traballo e maiores beneficios, non chega con ir sacar unha foto cunha rubia galega como fixo o señor Castiñeira. Hai que colaborar cas gandeiras e cos gandeiros e colaborar tamén coas organizacións que o representan. Este Goberno da Deputación Provincial colabora coa rubia galega ca que vostede se fotografiou, máis ca Consellería de Medio Rural, con axudas directas a gandeiros e con axudas á cruga. Non vou recordar a capacidade económica de cada quen. 629 millóns de euros de orzamento da Consellería de Medio Rural. O orzamento desta Deputación eu supoño que todos vostedes o coñecen. Agora pregunten canto colabora a Xunta de Galicia con esa rubia galega que tamén sale na foto. Por tanto, compartimos as reivindicacións do sector, poñémonos a disposición do mesmo para tratar de revertir os problemas e reiteramos a necesaria colaboración e implicación de todas as administracións para, entre todos, tratar de fortalecer un sector vital para a provincia de Lugo, con altura de miras, non con política barata. Equivócanse vostedes deixándose levar por un partido popular nacional que non coñece para nada a situación desta provincia. Guíense polo que algúns dos que están sentados neste pleno, que son gandeiros, coñecen de primeira man e concluirán que é necesario analizar os problemas e plantexar solucións do sector e que é totalmente prexudicial facer fume e máis fume. Para terminar, quero recordar outra vez que os produtores cárnicos que reclaman estas medidas son un tercio menos que fai unha década, por si se nos olvida a situación na que estamos. Moitas gracias. Moitas gracias, don Roberto. Xa para cerrar o debate ten a palabra don Jesús Núñez por un tempo de un minuto. Moitas gracias. Bueno, o debate real en este tema, evidentemente, non nos vamos a fixar nós, fixan os gandeiros afectados, que volvo a repetir, xa o están expresando a través das súas protestas na calle e nos medios onde lles é posible chegar. Creo que é un debate que, inda que ustedes vexan ficticio, pois é importante, e é importante, volvo a decir, porque o que está falando non é unha persona calquera, é un ministro do Goberno de España. E, como tal, evidentemente, temos que poñelo en cuestión. E a cuestión é tan importante como, imaginémonos que un directivo dunha fábrica importante de automóviles, poñamos por caso, Citroën de Vigo, vai a Inglaterra, faga unhas declaracións e diga no, é que uns modelos que se fan en unha das naves non cumplen os estándares de calidade. Imagínense vostedes cal sería a resposta. Pois, evidentemente, o fundimento do mercado, como é moi posible que pase en algúns casos, por estas declaracións. Por certo, non hai ninguna declaración criticando a carne que se importa de mala calidad, que eso sí que é un problema. Que todos vostedes, como gandeiros que dicen e falan que son, conocen perfectamente. Ante eso non dixo nada. De respetar os precios que están na lei da cadea alimentaria, tampouco. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Rematado o debate, sometemos a
a votación esta iniciativa. Votamos. Votos emitidos 25. A favor 13. En contra 12. Abstencións 0. Por tanto, queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Perdón? Delle que non oigo. Delle ao micro, que non oigo. Que non sei se se pode revertir por funcionamento, pero equivoqueime pulsar o botón. Non sei se hai algún problema en que se repita a votación. A votación está votada. Se o Partido Popular ten inconvite. Corrixir un error. Bueno. Non sei se pasou. Moi ben, pues moitas gracias. Repetimos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, abstencións non hai, por tanto, quedaría rexeitada esta votación, a subsanado o erro do señor diputado don Efrén Castro. E, evidentemente, se hai un error, se corrixirá ese error. De feito, don Agustín sabe que nin siquiera se votaba, se corrixía a votación, sino que se corrixía o voto, simplemente. Por lo tanto, se hai algún error noutro momento, pois tamén se corrixirá. Moitas gracias. Sometemos ao debate a última moción da orde do día, que é unha moción do Grupo Popular para impulsar o turismo na provincia. A iniciativa vai a defender don Javier Castiñeira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Si o sector primario é un motor económico histórico para Galicia, como debatíamos antes, pois que decir do turismo emerxente absolutamente, é un sector que está xenerando moitísima riqueza nas nosas comarcas. E se verdadeiramente hai un produto turístico en alza, pois podemos entender que sea o Camiño de Santiago. Iso é Galicia, máis aínda cando se aproxima un novo ano xacobeo no que estamos. O camiño para Lugo pois é absolutamente prioritario. Primeiro, porque pasan as tres variantes, o camiño norte, o camiño francés e o camiño primitivo, que regan de peregrinos, pois máis de 300.000 peregrinos os nosos concellos, ademais de as outras alternativas, non? Que existen o camiño do mar, o camiño de inverno ou mesmo a vía Cunín. Ese camiño aporta pois, unha serie de valores incuestionables que ao final pois, acabaron forjando moi probablemente os valores da Unión Europea, esa universalidade, pero ese camiño que une, ese camiño de acollemento e de confraternidade que ao final acabou forjando tamén o carácter dos galegos, ese carácter acolledor, amable e servicial que nos distinguen. Todo o contrario do que están facendo vostedes agora mesmo, por un lado. O BNG, as xuventudes do BNG Galicia Nova, o ano pasado sacou unha campaña de rachemos co Xacobeo, algo que despois tentaron retirar, e agora o PSOE, pois hai unhos días, presenta en Fitur o rachemos con Galicia, algo totalmente absurdo. Dende logo que, señora Porto, non empezaron vostedes nada ben o ano. A imaxe do turismo da Diputación de Lugo está ferida de morte. É absolutamente inaceptable. Inaceptable, máis aínda, pois nun ano que é o ano da recuperación, nun ano
que, volvo a repetir, é o ano Xacobeo. Traicionaron vostedes os operadores que se desplazaron a Fitur, cantidade de empresas, pequenas empresas, agencias e demais, que simplemente vostedes, por politizar un asunto máis e facerlle oposición á Xunta, están perxudicando a toda esa serie de intereses. O outro día tiveron un debate na radio e dicíalle a señora do BNG, a señora Rosana Prieto, que é diputada parlamentaria, que puxera os pés no chan, que parecía que estaba na NASA, porque falaba vostede desa magnífica campaña do Lugo de Cine. Vostedes conclúen que a súa participación en Fitur é esa, evidentemente xa non o dice o Partido Popular, senón tamén o dice os seus socios do BNG. A política en turismo necesita un cambio de 180 grados. Vostedes non tenen plan, non existe un plan. A parte do fracaso de Fitur, vostedes son incapaces de innovar absolutamente nada. E o claro exemplo é o que vostedes tachan como o mellor servicio ou o servicio importante que están a dar, que son os servicios dos catamaráns, un servicio que xa creou no seu día o señor Cacharro Pardo. Miren vostedes. Señora Porto, vostede fundeu o Pelegrín e con elo fundeu as posibilidades de seguir habendo rutas no río Miño que saían de Os Robles. Fundeu Augas Mestas, unha das mellores áreas recreativas da natureza que temos probablemente en Galicia. Fundeu os náuticos de Chantada e de Porto Marín. Vostede non apoiou a senda do Navia. Dende logo que, se vostede quere dedicarse ao cine, eu creo que pode facer películas de terror. Películas de terror como as estradas da Diputación de Lugo, abandonadas, que son tercermundistas e que nos levan a algún dos recursos turísticos da nosa provincia. Visitámolas a gran parte delas. Mire, na montaña lucense, na Ribeira Sacra, cantidade de estradas da Diputación en mal estado. Pode preguntarlle ao alcalde do Vicedo as estradas que van ás praias. Un auténtico desastre, unha imaxe totalmente lamentable. Redacte un plan, pero un plan no que participe o sector, non lle impoña a vostede como fai no Consello Provincial de Turismo. Dende logo, súmese as sinercias que está tendo o turismo de Galicia, que está beneficiando a totalidade dos xeodestinos que temos na nosa provincia. A totalidade. Apúntense a eso. Apúntense tamén a buscar dentro dos fondos Next Generation a posibilidade de avanzar a favor do sector. E, sobre todo, retrocedan da súa primeira opinión de ir a parte da Xunta de Galicia. Foron pintar o ridículo a un stand de Tour España, cando o stand de Tour Galicia foi nomeado o mellor stand de todas as autonomías. Dende logo, volvan á senda e, polo tanto, aí van a ter o apoio do Partido Popular sempre cando teñan un plan e non anden divagando como están facendo ata o día de hoxe. Moitas gracias, señor Castiñeira. Agora, por o grupo do BNG, ten a palabra doña Maite Ferreiro. Grazas, presidente. Bo día de novo. Antes de nada, aclararle ao señor Castiñeira que doña Rosana Prieto non é diputada, é concelleira en Pantón. Supoño que sería un lapsus. Efectivamente, temos a fortuna de que as distintas comarcas de Lugo teñen moito que ofrecer a todas as persoas que nos visitan. Mar, montañas, ríos, chairas, paisaxes ben diferentes que enchían os ollos de beleza natural. E digo enchían porque imos camiño de que isto quede no pasado se non se pon freo á invasión de especies arbóreas invasivas e de parques eólicos en xeito. Temos a maiores un riquísimo patrimonio histórico-artístico, cultural e gastronómico que debemos coidar. Hai moitos elementos que forman parte deste patrimonio que están abandonados e que dan realmente unha mala imaxe.
Santa Eulalia de Bóveda en Lugo, o Mosteiro de San Salvador en Lourenzá, Castelo de Castrodouro en Alfoz, Castro de Viladón en Castro de Rei, Torre de Caldaloba en Cospeito, Torre da Fortaleza en Sarria, Castelo de Navia. Son bens de interés cultural e moitos deles están sin ningún tipo de atención. Quero mencionar tamén o risco do patrimonio material que tamén forman parte da nosa identidade como pobo. A responsabilidade da coordinación das actividades nesta materia da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e da Xunta de Galiza. Somos conscientes dos recursos económicos, de que son moitos os recursos económicos necesarios para a recuperación destes bens, pero debemos facer todo o posible para evitar a súa desaparición. Tamén dos numerosos achádegos que están localizados pero aínda están sin recuperar. De toda esa riqueza, pouco ou nada dicen vostedes da súa mención, só parece que lles importa o Xacobeo. Xa sei que é un motivo importante para o turismo, pero hai que pensar máis ampliamente e non quedarnos simplemente co ano Xacobeo, ou cos anos Xacobeos neste caso. Os camiños de Santiago que pasan polas distintas comarcas efectivamente son atractivos para percorrer por motivos que non só religiosos, e que o que debemos evitar é que se deixen de ser de moda e que se convirtan en vivencias que só se poden sentir no noso país. O seu componente natural, mas tamén o patrimonio material e cultural, fannos diferentes. É necesario protexelos, tamén todo o seu entorno, evitando os destrozos dos camiños históricos das nosas parroquias que forman xa parte desa paisaxe que nos diferencia e que están a desaparecer por falta de intereses de gobernos municipais. Creo que todas compartimos ese interés do Grupo Provincial do Partido Popular por defender o Xacobeo e o turismo. Pero, sinceramente, eu creo que esta moción é unha visión partidista que pouco aporta para apoiar o verdadeiramente importante, que é atraer un turismo de calidade e non un turismo simplemente masificado. De todas formas, creo que, efectivamente, hai moito que facer, pero desde logo que os feitos demostran que a provincia de Lugo, as distintas comarcas, están sendo precisamente un destino para moitas persoas que buscan precisamente o que solamente hai neste país de momento, que é unha naturaleza importantísima, unha gastronomía de calidade, de nivel, e creo que queda moito por facer, pero creo que se todas as administracións compartimos ese proxecto, pode ser que xeneran uns ingresos económicos importantes, pero desde logo que non é a solución para que as persoas que viven no noso país non teñan que sair en busca de traballo, porque aquí realmente o tecido empresarial e os postos de traballo cada vez son menos. Nada máis, gracias. Moitas gracias, doña Maite. Agora, para fixar a posición do Grupo Socialista, ten a palabra dona Pilar García Porto. Ben, o certo é que costa un pouco entender a súa moción. Se nos vamos á parte expositiva e logo os puntos de acordo, a verdade é que non teñen moito que ver. Se agora engadimos o seu discurso e o que ven facendo nos medios de comunicación nos últimos 2 ou 3 días, pois menos aínda. Eu creo que deberían de centrarse nas estrategias desta provincia e deixarse de facer alegatos oportunistas en base a cuestións puntuais que xurden e das que vostedes intentan sacar un proveito en favor do seu partido político. Miren, por ceñirme algunhas cuestións concretas, señor Castiñeira, e permítame que lle faga alguna que outra puntualización. Na moción está ben recollido, pero cando vostede fala non sabe nin os camiños de Santiago oficiais que hai nesta provincia. Fala de 3, e eu sinto ter que decirlle que o de inverno é igual de oficial que o camiño primitivo, o do norte e o francés. O do mar non. A Vía Cunin tampouco, polo momento. Vostede debería de ser un pouco máis riguroso nas súas palabras. A parte diso, está moi ben que veñan a presumir aquí do premio que recibiu Galicia. Marca
na que nos sentimos todos representados, con independencia de onde decidamos facer a presentación dunha campaña. Vaya por diante, e máis alá doutras cuestións que creo que non son motivo de discrepancia nin de debate neste momento. Pero Galicia non foi a única comunidade que recibiu un premio do que vostedes veñen a presumir aquí en exclusiva, porque Asturias recibiu, e así o din titulares, o premio ao mellor stand de Fitur. Polo menos, polo tanto, cando menos, o premio foi compartido. Non lle quero sacar méritos ao stand de Galicia. Non se trata diso, trátase de ser realistas co que decimos, non meramente oportunistas en favor do seu partido. Tamén lle teño que dicir alguna cousa máis. Mire, voume dirixir aos acordos e voulle pedir que traballe máis nesta casa, que busque mellor información e que deixe o oportunismo de lado. Vostede nos acordos pide, por un lado, que se elabore un plan de turismo. O plan de turismo, como vostede sabe, que había rematou, tiña data de caducidade, como todos. E esta casa, a área de turismo, xa ten un plan de accións turísticas en marcha desde comenzos do ano pasado, 2021-2023. Vostedes que veñen e revisan a documentación poden o ter. Pero a maiores deso, vostedes participan no Consello de Turismo. Sabe vostede cantas aportacións ou, non sei, cantas cuestións plantexaron vostedes ante ese Consello? Ou neste mesmo pleno, no que vai de mandato, cero, acordoulle sobre o turismo, el gran descubrimiento. Nos sabemos que estamos en Xacobeo dende fai tempo, sabemos que o turismo é importante para esta provincia, vostedes acaban de descubrir. Só que a vostede lle gusta viaxar. E por outro lado, piden que se faga un esforzo para captar fondos do Next Generation. Pois mire, os deberes tamén están feitos nese sentido, porque dende o ano pasado está en marcha un proceso para captar fondos dirixidos especificamente ao turismo e dirixido aos fondos Next Generation para esta provincia. Polo tanto, señor Castiñeira, que non queiramos alardear de determinados deberes que vimos facendo porque son obriga deste goberno, non quere decir que non nos fagamos. E vostede errou cando veu con esta proposta. Primeiro, porque non soupo como centrala. Non soupo como centrala. Vostede dixéronlle, bueno, pois que tiña que facer algo porque a Diputación de Lugo non estuvo no stand de Galicia. Bueno, e vostede decidiu facer isto. Logo saliu á prensa. Dixo que non debía, erradamente. Non sabe nin os camiños de Santiago que hai na provincia. E ven a defender o turismo e o Xacobeo. Home, eu trataría de ser, cando menos, un pouquiño máis riguroso, porque dificilmente se pode defender o turismo desta provincia cando non se coñece a provincia. Dificilmente, señor Castiñeira. Moi dificilmente. Descoñecendo tamén o traballo que se fai dende a área de turismo, porque non teñen máis que entrar na páxina web e velo. Non teñen máis que acercarse ás rutas e ver o éxito que teñen. Non teñen máis que coller a memoria que se lles dá cada ano, que se lles entrega cada ano, das que se dá conta e rendimos conta de todas e cada unha das accións turísticas que se poñen en marcha desde esta casa no Consello de Turismo Provincial, o que a veces asisten e a veces non. En todo caso, eu o que creo é que non teñen moi en conta porque nunca fan aportacións ao respecto, pero tampouco no pleno, como é a obligación dunha responsable oposición, que é o que deberían de facer. E dito isto, eu o único que recordo de todo este mandato, falando de turismo, é esta cuestión. Non sei se alguna crítica co catamarán que di vostede que eu afundín, pero en cuestións de turismo, en materia de turismo, nada máis. Polo tanto, señor Castiñeira, lamento moito ter que dirixirme a vostede para que, vistos os puntos de acordo, que a elaboración dun plan de turismo, e tendo en conta que están elaborado o plan de accións turísticas ata finais de mandato, que é o que procede, non como vostede propón, e vendo ademais que temos en marcha a captación de fondos europeos dirixidos especificamente a turismo, creo que sería bastante coherente que retiraran a moción. Pero, bueno, vostedes verán se queren facer uso de outras cuestións. Moitas gracias. Muchas gracias, señora Porto. Don Javier, segundo turno. Gracias, señor presidente. Dice vostede que non traballa. Igual que non traballa vostede. Mire, lle digo unha cousa. Falaba de que mirásemos a página web.
Pois claro que traballamos e claro que miramos a página web. E na súa página web, mentras vostedes estaban presentando en Fitur, o 21 do 2022, vostedes tiñan colgado na página web el Plan Estratégico de Turismo da provincia de Lugo 2017-2020. Mire como teñen vostedes traballada a página web, que teñen o plan xa caducado, como vostede dixo. Que non é un plan estratégico, que vostedes mesmos aquí, claro que o sabemos, porque vemos o decreto que veñen de pagar 11.000 euros precisamente por un plan que é un plan de acción. O plan estratégico 2017-2020 costou 60.000 euros. Este acaban de pagar 11.000 euros. E supoño que nese plan estratégico que vostede ten aí, supoño que non virá ir en contra dos intereses de toda Galicia e deixar o stand de Turismo de Galicia polo de Tour España simplemente porque o presidente ten un problema coas sillas. Leva 2 anos empeñado en ocupar sillas e, de logo, eso non debe ser unha das estrategias que veña nese plan. Déixese de xulgar o traballo dos demais. Vostede faiga o seu, que é delegada de Turismo. Non mande o señor das residencias da Diputación de Lugo a Fitur para que vaya por ali mirar un poquichiño a ver como está todo. Traballe polo turismo, hai moitas cousas que facer. Vostede mesma se comprometeu a que funcionaría a área de augas mestas no anterior exercicio. Vai vir este e tampouco está sin funcionar. Efectivamente, claro que vostedes falan dos éxitos das viaxes en catamarán. Pero se ese foi un servicio creado por Cacharro Pardo hai 30 anos. Mire vostede a capacidade que ten de innovar en turismo. De verdade, eu digo, volvan á senda da cordialidade, de traballar en equipo con Tour Galicia, traballar en equipo con o resto de operadores e, dende logo, non usen a política para volver novamente a facer oposición, en este caso, a Turismo de Galicia, por unhas simples sillas, por uns asientos que non lle importaban absolutamente nada, porque isto sempre se levou ben. E a Diputación, indo no stand de Galicia Turismo, sempre lle foi ben. Ustedes van aló, montanse unha película e ao final, mire se acaban vostedes improvisando, que un día antes de facer a presentación contrataron a persona que tiña que facer a presentación. Un día antes. Teño aquí o decreto. O 19 vostedes contrataron a persona que tiña que presentar o día 20. Teñen os decretos aí. Pódenos revisar. Gracias, señor Castiñeira. Doña Maite, segundo turno. Sí, ahora sí. Volvo a empezar como rematei. Está claro que isto é unha cuestión partidista. Parece que aquí o importante é estar ou non estar en Fitur, estar onde estar en Fitur, e o Xacobeo. Realmente pensa o Partido Popular que no noso país podemos vivir exclusivamente de turismo? Por moito Xacobeo e por moita visitantes que temos que ao Gallá veñan. Ao longo deste pleno falamos de moitas cousas importantes que, efectivamente, serían unhas actividades onde xerarían ingresos e xerarían, sobre todo, que a xente non tuvera que marchar fora. Falamos do despoboamento do rural, da montaña, falamos de desaparición de servicios, falamos dos problemas educativos nun instituto da montaña. Podemos lembrar tamén a situación sanitaria que hai en moitos concellos. Estes mesmos días hai movilizacións en Castro de Rei por o tema do centro médico. Temos moi recentemente o problema da Alcoa e o peche de industrias básicas para a economía da comarca tan importante como a Mariña. E aquí veñen os do Partido Popular a cuestionar se se debía estar ou non se debía estar en Fitur ou porque non se estaba onde se tiña que estar. Ben, eu realmente gustaríame que, aparte do Xacobeo, que proxectos ten o Partido Popular
para atraer outro tipo de turismo que non sean os peregrinos, porque, non sei, a Oficina de Turismo desde a Xunta de Galicia transmiten única e exclusivamente liñas para atraer peregrinos. As actividades culturais que organizan nas distintas comarcas céntranse única e exclusivamente no Xacobeo, para que calquera persoa que visite calquera das nosas comarcas, calquera dos nosos povos, gracias a, precisamente, actividades culturais que se levan desde esta casa, poden disfrutar dunha actividade cultural, porque, desde logo, da Xunta de Galicia, quitando o do Xacobeo, cero de cero. Ben, e xa para rematar, eu dicirlle que o que necesitamos as galegas e os galegos é un goberno que asuma as súas responsabilidades e que dé resposta ás necesidades das persoas que aquí vivimos, porque efectivamente temos moitos recursos que poderíamos vivir moi ben no noso país e non ter que emigrar e efectivamente ser un lugar moi axeitado para que nos viñeran a visitar miles de persoas con ese turismo que nos, ademais, defendemos que é un turismo responsable, sostible e de calidade, porque a Xunta de Galicia ten que vivir, ten que traballar, ten que diseñar políticas para os que vivimos aquí, non só os que veñen de fora. Nada máis, gracias. Moitas gracias, doña Maite. Señora Porto, segundo turno. Mire, señor Castiñeiras, insisto, é importante que fale vostede con propiedade, porque con mentiras e terxiversando e intentando sementar controversia, o seu camiño vai a ser corto. Nós non contratamos a ninguén. A Deputación de Lugo non contratou a ninguén, non fixo gasto para levar persoas a Fitur. Hai nomeamentos. E non procede facelos moito antes, porque todo o mundo ten axendas. De feito, hasta o último día houve que estar cambiando diferentes cuestións. O mellor vostede ten todo o tempo do mundo, pero as persoas que participaron na presentación de Fitur da Deputación de Lugo para esta provincia, o mellor non o teñen porque están rodando, porque están facendo o seu traballo. De aí os nomeamentos, non contratos, non confunda, porque non foron gastos de fondos públicos para ese fin. Voulle dicir unha cuestión na que non quería entrar, que é o seu debate en torno ás sillas, como vostede lles chama. Mire, nós non vamos a permitir, porque nos parece unha falla de respeto institucional, que a Xunta, a Rueda, o Xacobeo, chámelle como queira, organicen un acto do que únicamente é responsable a Diputación Provincial. É como se eu lle alquilo un piso a vostede e logo lle digo como ten que sentar a xente no salón. É como se lle cedemos a un colectivo o salón de actos e lles decimos como teñen que ordenar os seus convidados. O exemplo é ese, e o que non vamos a permitir é que o señor Rueda, o Xacobeo, a Xunta, vostede chámelle como queira, dirixan os actos desta institución. Eso está ben claro. Supoño que vostede, se as cousas foran ao revés, faría o mismo. Eso espero. E mire, por outro lado, vostede se emperrou desde o primeiro momento en desprestixar unha campaña que lle pode gustar máis ou menos, pero é a campaña de turismo para presentar en Fitur que este ano escolleu a institución provincial. Vostede non fixo ninguna aportación, en ningún momento se lle ocurriu decir, oye, que teño esta idea, que vos parece se o podemos... Ofrécese, pero logo non o fai, non? Eso nunca o fai. Vostede é moi xeneroso cando fala cos medios. Aquí estamos a disposición para colaborar, pero logo eso nunca chega. E dedicouse a desprestixialo, desprestixiando completamente, restándolle oportunidades a un sector que vostede mesmo recoñece como importante, pero faltándolle, ademais, ao respeto a un sector que tamén é importante, que promociona e cree, cousa que non fai vostede profundamente neste territorio, que é o sector de audiovisual e das posibilidades que ten. E vostede mesmo fixo burla na prensa. E iso eu creo que non lle van a perdonar. Creo que, sinceramente, lle acabará pasando factura. E logo tamén lle digo unha cousa, desprestixa o stand de Tour España. Home, eu creo que iso non é atinado tampouco. Claro que a vostedes les gusta máis ir a Fitur e facerse fotos en el club financiero, pero, bueno, é cuestión de gustos. Gracias, señora Porto. Bueno, xa para rematar o debate deste punto, ten a palabra o señor Castiñeira por un tempo de un minuto. Bueno, falan de cuestións concretas. Mire, que casualidade que vostedes deciden non ir no stand de Turismo de Galicia
xusto despois de decidilo o goberno de Carmela Silva na Diputación de Pontevedra e do señor Caballero no Ayuntamiento de Vigo. Se iso non é politizar un asunto tan importante como é o turismo da nosa provincia, pois, dende logo que eu entendo que teñen vostedes moi poucos argumentos. Miren, nos aportamos sempre, ofrecémonos sempre. Cada vez que vimos aquí traemos aportacións. Vostedes sempre nos dicen que non nos chaman absolutamente para nada. Deciden por vostedes mesmos. Entón, se a inacción da Diputación a disculpan vostedes con que o Partido Popular non aporta cando o Partido Popular aporta, pero vostedes dicen que non, pois entón entramos no camarote dos hermanos Mas, no que, igual vostedes están sumidos dentro desa política de turismo de cine do que vostedes tanto presumen e que tan pouco bo resultado deu en Fitur. Moitas gracias, señor Castiñeira. Rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de decembro de 2021. Punto número 10, comunicacións de presidencias que non hai, e pasamos ao último punto, que é progos e preguntas. Se non hai erro, hai dúas preguntas formuladas polo Grupo Popular, que en ambos casos vai formular o señor Castiñeira. A primeira delas é unha que se refere ás xestións que fixo o equipo do Goberno en relación co tema do Museo do Mar. Así que formule a pregunta, por favor. Gracias, presidente. A pregunta é concreta. Que xestións fixo o equipo de Goberno provincial para facer posible a ampliación do Museo Provincial do Mar en San Cibrao, Cervo, tendo en conta que gran parte do seu material expositivo se atopa almacenado en barracóns, polo tanto, non está a disposición de ser musealizado nin visitado polos veciños da provincia e visitantes que se achegan á Mariña Lucense. Muchas gracias, señor Castiñeira. A esta pregunta vai dar resposta a vicepresidenta doña Maite Ferreiro. Grazas, presidente. Bueno, pois, neste momento, pois, non temos desde o Goberno provincial datas no próximo futuro para asumir unha ampliación do Museo do Mar. O que sí estamos dispostos a estudiálo no caso de que o propio Concello presente unha proposta que vincule as tres institucións como o Concello, a propia Deputación e a Xunta de Galiza, porque no fondo é a institución que ten as competencias para protexer o patrimonio histórico-artístico, a recuperación e o mantemento. En canto ao que fala dos materiais, efectivamente, temos un gran material, pasa igual tamén co Museo Provincial, onde hai moito material, ademais que é propiedade da Xunta de Galiza, están efectivamente non expostos, porque todos a vez, dada o espazo que temos, pois non é posible expoñelos todos xuntos, poñelos a exposición, pero si se están facendo por rotacións para que todas as persoas que se cheguen poidan disfrutar de todos esos achádegos que hai na rede museística. Moitas gracias, doña Maite. Non sei se quer repreguntar. Non, quer repreguntar, moi ben. Pasamos entonces á segunda pregunta, que é sobre o Centro de Atención a Persoas Maiores de Porto Marín. Formule a pregunta, por favor. Gracias, presidente. O pasado 30 de decembro do 2021, en relación coa obra de construción do Centro de Atención a Persoas Maiores, apartamentos tutelados e centro de día en Porto Marín, a Xunta de Goberno da Diputación de Lugo acordou aprobar desestimar a solicitude de indemnización e reequilibrio realizada pola empresa Coto Estudio e Construcciones SL e resolver de mutuo acordo o contrato administrativo de dita obra. A pregunta tamén é moi concreta, esperamos unha resposta no mesmo sentido. Existe no expediente relativo a este acordo algún informe no que se indique que
Os prazos son os motivos da resolución contractual de dito contrato? Moitas gracias, señor Castiñeira. Bueno, pois esta pregunta por parte do Goberno vai dar resposta a don Pablo Rivera. No. Gracias. Quer repreguntar? Sí. Ten a palabra. Bueno, pues se os prazos non son os motivos, agradezo esa resposta. Quero preguntarlle, neste caso, ao presidente da Diputación de Lugo, por que pon como excusa na súa rolda de prensa que os plazos é o motivo da rescisión dese contrato, cando os verdadeiros motivos son motivos económicos. O Partido Popular, no seu día, saleu denunciando que o presidente mentira, e o señor Pablo Rivera me chama mentiroso a min por dicir eso mismo que vostede acaba de dicir agora. No, señor presidente, non foron os plazos, foi a discrepancia económica coa empresa. Moitas gracias. Gracias, señor Castiñeira. Don Pablo. Sí, decía ahora que está tan de moda o rei emérito, decía o pai do rei emérito que en boca cerrada non entran moscas. Entón, se non quero escoitar cousas que non quero oír, é mellor que non pregunte. Porque primeira cuestión importante. O alcalde, o actual, ou non sei que teñen algo de lío, non sei se vostede fala co de antes, está escrupulosamente informado de cal é a situación dos apartamentos tutelados de Portomarín. Non sei se outra administración, a Xunta de Galicia fai o mismo con todos os alcaldes onde se executan obras ou algunha actuación por parte da Xunta de Galicia. Pregúntenlle a algún dos que hai aquí que falan vostedes antes cos voceiros que co alcalde. Segundo, ás veces teño a sensación de que vostede defende máis os intereses das empresas cos desta institución, cando hai un informe técnico que é total e absolutamente contundente. E, finalmente, como lle dicía eso do que lle dixo o pai do rei emérito, pois voulle dicir unha cousa, se quere falámonos de plazos, pero creo que non lle convén, porque en decembro do ano 2020, a Deputación de Lugo solicita o PIA a autorización autonómica a Xunta de Galicia e non o concede finalmente ata xullo do ano 2021. Eu non sei se ten que ver ou non. E non por causas achacables a nós, porque se pode demostrar. Entón, eu non sei se con eso lle contesto a pregunta. Gracias, don Pablo. Señor Castiñeira, como estamos ainda a principio de ano, ainda está case o espírito navideño por aí voando, pero xa lle resposto el, pero como vostede fixe a afirmación que fixo, eu só lle vou pedir unha cousa. Pídolle que revise as verbas da miña roda de prensa e a nota que se enviou, e aí non figurará nada, nin de palabra, nin por escrito, de plazos. Ninguna cousa. Dígolle que revise, nada máis que revise. Moitas gracias, levantamos a sesión.